Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Terra de lecer, terra de soñar, algo que te pide volverte a topar. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros. Moitas grazas, presidente. Bos días. Señor Rueda, en que medida cree vostede que respeta a labor das institucións de Galicia? Eu que son convencido de que efectivamente o sistema institucional pode ser reformado e modernizado, tamén son convencido de que con este sistema institucional, fora, mellor dito, deste sistema institucional, todo sería moitísimo peor. Hai xente que non cree que isto sexa así, por certo, xente moi próxima ao seu partido. Pero, bueno, a democracia non é solamente votar, aceptar o resultado dunhas eleccións, legitimar ese resultado, sino que supón tamén exercer dereitos, protexer e cumprir cas obrigas, e vostede, como presidente da Xunta de Galicia, ten máis obrigas que o resto de galegos e de galegas. Neste Parlamento se está celebrando unha comisión de investigación que trata de saber e de averiguar por que vostedes construíron un hospital de Vigo máis pequeno, pero con 470 millóns máis caros, 470 millóns de euros máis caro. E, en segundo lugar, averiguar por que moitos dos contratos da Xunta de Galicia benefician a familiares do Partido Popular. Que foi o que fixo vostede? Pois vetar comparecencias que plantearon outros grupos parlamentarios, vetar información que solicitou tamén outros grupos parlamentarios e solamente quedarnos cos comparecentes e ca información que pedía o Partido Popular para pechar xa o círculo dunha forma definitiva e ocultar a verdade. O resultado, entre outras cousas, é que vostede sinalou ao seu partido como culpables en esa comisión de investigación e señalou tamén a Alberto Núñez Feijóo como cabecilla de toda a operación. E isto responde non a unha situación anormal, sino a unha estrategia habitual e a un modus operandi do Partido Popular. En materia de información transparente, vostedes teñen a triste honra, vostede ten a triste honra de formar parte dun goberno condenado polo Tribunal Superior de Xustiza por ocultar información. Era aquel famoso documento da fusión das caixas que non chegou a este Parlamento todavía hoxe, unha comisión, por certo, que sigue aberta desde o 2013. En relación ca información que lle solicitou o Grupo Socialista nestes escasos 7 meses de inicio de legislatura, xa temos 201 preguntas sin contestar, 77 solicitudes de información variada de todo tipo, planificación eólica, dependencia, sanidade, educación, coidados, todas sin contestar. En materia de transparencia orzamentaria, o último dato que temos é que do orzamento do 2022 batimos un novo récord. Galicia é a comunidade autónoma que, en proporción ao seu orzamento, máis contrata con contratacións a dedo, con contratos menores. 2.200 millóns no orzamento no ano 22. E non damos datos do 23 porque todavía a decembro do 24 non temos ese resultado. Transparencia nos medios públicos. Veñen de aprobar e aprobarán, sin lugar a dúbidas, unha lei na que se manteña, se consolide e amplíe a manipulación dos medios públicos de Galicia. Con este ritmo, neste partidismo lamentable que practica o seu partido, señor presidente, xa só lle falta levar os platós dos informativos á sede do Partido Popular. E frente a todo isto, señor Rueda, creo que hai que adoptar e tomar medidas e decisións. Creo que debemos ser capaces de regular cuestións como os lobbies no ámbito da influencia da contratación da administración pública aquí en Galicia. Creo que podemos regular máis e mellor un acceso veraz e máis útil e áxil dos mecanismos de transparencia e información deste goberno e das nosas administracións. E, finalmente, debemos endurecer as medidas de conflito de interese, todo aquilo que teña que ver co conflitos de interese no ámbito da contratación pública. Pero, sin lugar a dúbidas, a medida máis relevante debe ser estar convencido de que se apostamos por máis transparencia estaremos fortalecendo o noso sistema institucional. Se non se está convencido, é tontería facer nada. Nós estamos convencidos de que iso vai a redundar nunha mellora do noso sistema institucional e da nosa democracia. Comparte vostede esa decisión e esta opinión, señor Rueda? Gracias.
Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, claro que a comparto, que pregunta máis fácil para unha resposta sinxela. E aparte de compartirla, practico. A enorme diferencia. Eu estou seguro de que no seu grupo, non sei se vostede prepara as preguntas ou se as preguntas, pero se as preparan, hai alguén que non lle quere ben. Porque vir aquí a falar de respeto ás institucións, coa que vemos que está caendo diariamente no seu partido, vostede lle aplaude, é non estar conectado coa realidade, señor Besteiro. É non estar conectado coa realidade. Mire, está claro, cada día máis claro que a vostede non lle gusta como vai esa comisión de investigación a que se aderiu, que frecuenta tanto como a min unha vez, Eso é o interese. Unha vez, e xa sacou todas esas conclusións, supongo que as contarán, como a min, porque eu só puedo ir unha vez, vostede tamén, no seu traballo parlamentario, se lo pudo ir unha vez, nos contan cousas diferentes, señor Besteiro. Cousas absolutamente diferentes. Como diferentes son as cifras e as pasarán ben. Mire, falaba tamén de, teño aquí as cifras na documentación para preparar esta pregunta. Respostas parlamentarias, mire, temos que comparar coa legislatura na que vostedes gobernaron. 967 preguntas recibidas, tramitadas 617, pendientes 350. Voume a última legislatura pechada, que é a anterior, donde gobernábamos nós. Recibidas 1.432, tramitadas 1.235, pendentes 197, 86,2%. Máis de 20 puntos máis de transparencia este goberno que o goberno do bipartito, señor. Por lo tanto, que lle den ben esas cifras, polo menos. Eu respeto enormemente estas institucións, tantas que estou aquí cumprindo a miña obriga, como non podía ser outra maneira, respostando as preguntas. Xa yo dixen a última vez, podía inventarme viaxes e decir que eses viaxes impídenme comparecer e queda o Parlamento sin sesión de control. Só halle algo eso, señor Besteiro, repetidamente. Vostede aplaudiu eso este fin de semana tamén. Igual que aplaudiu dicir que dá igual ter orzamentos que non, eso non é algo que teña que aprobar o Parlamento, dá igual gobernar co Parlamento que gobernar sin o Parlamento, só hai todo iso, como respeto ás institucións. Mire, o señor Sánchez non ven a Galicia dende as eleccións de febreiro de 2024, non me extraña, non me extraña, sinceramente. Despois de estar prácticamente todos os días de campaña, non volveu a aparecer, que curioso. Cando veñen os seus ministros, ou cando estivo el antes, nunca avisan, por suposto, a ningún membro da Xunta de Galicia. Eso lle parece respeto institucional, señor Besteiro, porque podemos poñer exemplos reales. Fala de pluralidade dos medios de comunicación. Onte nomearon o xefe de prensa do Partido Socialista secretario de Estado de Comunicación. Votaron o mesmo día da Dana en Valencia ocupar o Consello de Administración da Radio e Televisión Española, señor Besteiro. E ven poñer exemplos, e ven falar aquí de respeto institucional. Mire, ahora temos un acto en Vigo do AVE onde invitamos, por suposto, ao alcalde de Vigo, que por suposto non vallere, que por suposto respondeu dicindo que o alcalde do Porto tiña que pedir perdón por vivir prácticamente igual que eu. Parecelle respeto institucional eso, señor Besteiro. Mire, non sei se esta pregunta responde a unha instrucción de Ferraz, como tantas que acatan vostedes, pero, dende logo, quero pensar que é así. Quero pensar que é así. Se é así, creo que hai que poñer pés en parede algunha vez. É dicir, basta. E se empezan a decir basta, o mellor, e se empezan a respetar. E iso sí que será respeto institucional e do outro, para vostedes, que creo que lles convén, porque senón, como digo sempre, así lles vai. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Besteiro. Bueno, vamos ao asunto para evitar ese despiste xeral que plantexa sempre o señor Rueda. Mire, explicaba yo en relación ca condonación da débeda e vou explicar tamén co Hospital de Vigo para que entenda a cuestión. O razonamento que fan vostedes cal é? Vou explicar eu sinxelamente. É que o problema era que, como había crise económica, pois a solución cal foi? Facer un hospital máis caro. Isto é o que se deduce de todas as comparecencias desa comisión de investigación. Como lle expliquei un día, expliquei vostede aos cidadáns que
condonar a débeda de Galicia é malo para Galicia. Pero, bueno, nesa cuestión está vostede nesa línea e, por tanto, eu a respeto, pero sin sentido todo. Facer un hospital máis cativo ca disculpa de que había crise e que teñan os sobrecustes de 470 millóns de euros. En relación co propio Hospital de Vigo tamén, encargaron un informe a unha consultora que lles cobrou 20.000 euros, 1.000 euros por folla, para xustificar esa nova decisión que tomaban en relación co Hospital de Vigo. Por tanto, nese sentido, señor Rueda, en relación ca transparencia deixa moito que desexar. Cando un bloquea comparecencias, cando un bloquea acceso á información, o que está é bloqueando unha comisión de investigación e o que está é bloqueando o coñecemento da verdade. Se un non lle ten medo á verdade, que problema hai que compareza todo o mundo que considere oportuno e ca documentación que se considere oportuno? Mire, cando lle digo que en 7 meses falla todavía 201 preguntas que lle formulamos ao seu goberno están sin contestar, é un problema que se debe facer mirar e non vir con uns datos de fai 15 anos. Bueno, se vostede quere justificarse así ou co plantexamento que hai no Congreso dos Diputados, pode facelo. Pero eu lle pregunto aquí, en Galicia, onde está a súa responsabilidade. Non fuxa e non lance responsabilidades frente a outros. Ali habrá xente que poda defenderse. O mellor o señor Alberto Núñez Feijóo prefiere comparecer nas comisións de investigación múltiples que hai en Madrid. Pero aquí non quixo vir. E non quixo vir porque o protexeron vostedes. E cando o protexen vostedes é porque consideran que o poden manchar e están indicando quen é o culpable. A transparencia ou se ten ou non se ten. Se comparte ou non se comparte. Non fai falta xustificar co que pasa en Ucraína ou o que pasa en outros parlamentos. Non, faga o que ten que facer aquí, este á altura das circunstancias e participe e fortalezca esta democracia. E non considere as institucións como se foran o seu salón da súa casa. E cando sai un informe do Consello de Contas, sabe o que dixeron algúns inxentes responsables daquela época? Voullelo ler. O responsable de recursos económicos do Sergas do momento dixo que non entendemos de onde sai iso en relación co informe do Consello de Contas. Ou a exconselleira de Facenda, Marta Fernández Currás, decía que eses informes non decían verdade. Todas esas cuestións son o plantexamento da negación e o señalamento da culpabilidade dun Partido Popular que está manipulando esa comisión de investigación e sobre a que eu xa lle fixe unha valoración previa e creo que non me estou equivocando en absoluto. Cambien, aposten pola transparencia e senón, evidentemente, na próxima período de sesións nós traeremos un texto legislativo para ver se vostede quere abrazarse hacia a transparencia e hacia todo o que supón fortalecemento da democracia aquí desde Galicia, pero desde Galicia para o mundo, tamén para España, por que non? Pois esa é a proposta que nos vamos facer. Vexamos onde está vostede nese momento. Gracias. Peche de preguntas, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, non faga comigo a comisión de investigación. Vaya a comisión de investigación. Vostede diputado en dedicación exclusiva e podía estar ali dicindo eso tamén. Pero me van... Eu xa estuve, xa me contou todo iso e xa lle respondei. Por lo tanto, se quere vir aquí porque non ir todos os días faiselle moi duro a outra, non é meu problema, non é meu problema, señor Besteiro. Mire, eu iba a ir á Comisión de Investigación, por certo, do Congreso, me citaron, iba a ir, como tantas cousas raras que pasan nesta legislatura nese Congreso, pois de repente disolveuse a comisión e xa non fomos ninguén e todas aquelas cousas todo urxente que era que foramos ali, pois de repente nunca máis supimos. Aquí somos máis serios. E, polo tanto, esta comisión está servindo para que a xente vai aí explicarse e dé as súas razóns. Outra cousa, se non lle gustan, pois que llevamos a veces a verdade non gusta, pero é a verdade o que se está escoitando ali, por moito que vostede a terxiverse. E, por certo, non diga, non pode facer unha pregunta, sinceramente, de transparencia e decir que falar de todo o que está pasando no noso país e que, polo tanto, nos afecta a todos é simplemente desviar a atención ou falar dos líos, me parece que diso. Non, é moi grave, señor Besteiro. Vostede me pregunta por transparencia, por respeto ás institucións, ao mesmo tempo que están colonizando o CIS, están colonizando a Fiscalía, están colonizando o Consello de Televisión Española, están colonizando todo o que poden, señor Besteiro. E, polo tanto, respeto ás institucións, tamén son as nosas institucións, tamén significa eso.
e vostede o aplaude, e o sabe, estuvo aplaudindo en Sevilla todas esas cousas, estuvo aplaudindo non falar dos casos gravísimos que estamos coñecendo, non falar desa colonización das institucións, non falar de cousas que afectan a Galicia. Ahora temos conferencia de presidentes, ese cupo que nos van impoñer e cada vez está máis claro, e vostede aplaudía coas orellas, se me permite a expresión, porque lle dá igual todo, teñen que aplaudir, aplauden, esa está, aínda que ese aplauso signifique non respetar as institucións. Mire, eu sei que é difícil ser cada día máis intranscendente, é difícil recibir instruccións e é difícil executalas, pero volvo a recomendar un pouco de dignidade. E mentras nos imos gobernar, esta última semana, por facerlle un exemplo do que é respetar as institucións, é non estar perdendo tempo, como está perdendo tempo o seu goberno en todo, menos a atender o importante, e é facelo, é xestionar, que para iso nos puseron os cidadáns. E nos puseron para facer un plan para a gripe e as enfermedades respiratorias, un plan para favorecer que as mulleres poidan acceder na sanidade pública a fecundación artificial, un plan para seguir avanzando nas vivendas, un plan para axudar a automoción, un plan para seguir protexendo os nosos sectores productivos, un plan para axudar ao comercio. Por certo, mire, nesta mesma ponte, lle podo decir para que vexa, porque son estas cousas que se o goberno é cercano e cho pide a xente podermolo facer, vamos facer unha nova edición do bono comercio, 2 millóns de euros, 2,5 millóns de euros máis que se engaden a todos os que tivemos a toda agora, para que se poidan seguir movendo os autónomos, para que a xente que o descargou e non pode utilizar o utilice, para que os que non se aderiron aos comercios o podan facer, en definitiva, para que se mova a economía, a pequena economía, a que necesita dos gobernos, a que necesita institucións que respeten e se fagan respetar. Eso é gobernar, eso é respeto, eso é o que facemos, eso é o que debería facer vostede, aínda que estea na oposición. Mais nada e moitas gracias. Pregunta de doña Ana Belén Pontón Monte, perdón, Ana, porque o de Belén parece que despois se more, pero bueno. Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Ana Belén, sin ningún problema, vamos. É o nome que me puxeron meus pais e encantada de que o utilice. Ben, señorías, señor Rueda, quero empezar denunciando algo que é gravísimo. O seu goberno está vulnerando os dereitos das persoas maiores. O seu goberno está deteriorando a calidade de vida da xente maior do noso país e tamén de que nas coida que na súa inmensa maioría son mulleres. E é gravísimo o que están facendo. Fíxense. Unha persoa maior neste país ten que agardar 378 días de media para tramitar a dependencia. É o dobre do que recolle a lei. Non sei se se imagina a angustia das familias que necesitan esa axuda para cuidar a unha nai ou a un pai. Hoxe hai 2.703 persoas agardando no sistema de dependencia, esperando por unha valoración de grado, esperando pola resolución das axudas ou polo acceso a unha prestación a que teñen dereito. E isto non son datos do BNG, son datos que acaba de publicar o Inserso no pasado mes de outubro. Galiza é a cuarta comunidade con maior tempo de espera e non deixa de medrar. De feito, somos na que máis se incrementou este tempo. E isto, señor Rueda, ten consecuencias para a vida real das persoas reais, porque que non estamos falando nin de números nin de frías estadísticas, estamos falando de persoas que teñen problemas. Señor Rueda, como Luísa, que é unha viúva de 85 anos que vive soa na provincia de Lugo, sen fillos nin rede de apoio. Solicitou axuda a domicilio o 10 de maio de 2023. 15 meses despois segue agardando, señor Rueda. Pedro vive só e cada vez en peor estado de saúde. Solicitou o SAF en xaneiro de 2023, fai casi 2 anos, está no posto 50 na lista de espera do seu concello. Señor Rueda, a lista de espera do SAF
só dá altas por falecemento. Esta é a situación que están padecendo as persoas maiores no noso país. Para recibir axuda no seu domicilio, teñen que esperar a que outra faleza. É dunha crueldade intolerable. Teñen o SAF colapsado, pero vostede veta incrementar de 12 a 20 euros o seu financiamento. Foi unha proposta que trouxo o BNG a esta Cámara e o Partido Popular e vostede, señor Rueda, votaron non. Ten que deixar de decirlle non ás persoas maiores, porque non garantizan atención a domicilio, pero tampouco garantizan prazas públicas en centros de día ou residencias. Fíxese, hai 1.500 persoas maiores agardando por unha praza pública nunha residencia, pero o seu goberno non incrementa a rede de maneira sustancial e o que fai é apostar por un modelo privatizado. E voulle ler o que di unha profesional de traballo social de Lugo. Só resolven emerxencias. Non lembro a ninguén que entrara nunha praza pública que non fora por emerxencia. Señor Rueda, por todo isto pregúntolle cando vai a empezar a cumplir coa xente maior e deixar de vulnerar os seus dereitos. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, quero empezar como sempre. Vostede sempre empeza igual, facendo unha denuncia gravísima, baseada en datos que vostede manexa o seu antoso, citando casos concretos que non lle nego, para poñelos polo todo, e ao final facendo o de sempre. E é difícil en tan pouco tempo rebatirlle tanta terxiversación e explicar tanto traballo que estamos facendo. E o primeiro que vou facer é recoñecer como en todas as comunidades autónomas que a atención á dependencia é un problema por resolver, polo menos para facer unha atención integral. Agora, viría moi ben que vostedes, nesas exigencias que fan e que non lle atenden, estivera tamén decirlle ao Goberno Central que cumpla a súa parte. Non lle teñen reclamado en ningún caso, señora Pontón, e así é moito máis complicado. Por lo tanto, vir a exixir aquí que fagamos o noso traballo e que fagamos tamén o traballo que ten que facer o Goberno Central, aportando as súas cantidades en recursos, en personal, en todo o que é necesario para facer unha atención óptima, sería moito máis sinxelo. Non serviría de nada porque non lle están facendo caso en nada do que se comprometeron, pero polo menos axudaría e sería un xesto de preocupación máis alá do postureo. Postureo, claro, mire, en 8 anos e medio é a terceira vez, me preocupei de ver os datos que vostede pregunta polos maiores. Benvidos esa, se é unha das conclusións dese congreso, por certo, felicidades, do que vostede saiu tan contenta, a intentalo por cuarta vez, a ver se a xente en Galicia aprenda a votar dunha vez, despois de 20 anos no Parlamento, está vostede totalmente feliz, eu lle desexaba sorte, e todos contentos, e moito máis se unha das conclusións é empezar a atender a xente maior, con respeto, non meténdose con eles, porque votan o PP, como fan moitos dos do seu partido. Mire, voulle recordar, vostede le testimonios, un testimonio do partido que agora está metendo pa dentro outra vez, a Nova. Estrano o pobo noso, escravos que votan o amo, pobo alienado e ignorante, a xente maior que vota o PP. Respeto para todos eles e a partir de aí empezar a traballar e empezar a falar en serio. Señora Pontón, somos a terceira comunidade autónoma con máis ratio de atención á dependencia. Son perfectamente consciente de que hai xente en lista de espera, pero hai tamén un 98% dos galegos con dereito a prestación que a se teñen reconocida e que están atendidos. Ahora, efectivamente, hai que seguir axilizando ese proceso de recoñecemento, pero axudaría moitísimo que a parte que non se está aportando dende o Goberno Central 2.500 millóns de débeda, nada máis e nada menos, se aportara. É certo tamén que as solicitudes siguen medrando, que tamén é un sinal de confianza e de que se poden dar ese recoñecementos e, polo tanto, a xente os pide cada vez máis. Miren, no que levamos de 2024, as solicitudes aumentaron un 40%, e aínda así estamos baixando os tempos. Son perfectamente consciente de que hai que baixalos aínda
máis. Son perfectamente consciente de que hai que mellorar e son perfectamente consciente de que vostedes non pensan axudar en absoluto a iso, como non pensan axudar prácticamente a nada. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, o que hai algo que nunca cambia é vostede. Hai un problema, a culpa é do BNG. Eso é sempre a súa máxima. Increíble, señor Rueda. 14 anos gobernando e a culpa dos problemas na atención ás persoas maiores é do BNG. En fin, mire, claro que o sistema de financiamento, claro que o sistema de dependencia necesita un maior financiamento. Estamos de acordo, señor Rueda. Pero eu pregúntolle, onde estaba vostede cando o señor Mariano Rajoy recortaba os dereitos da dependencia e recortaba os recursos da dependencia? Dígolle onde estaba vostede, señor Rueda. Estaba no Parlamento, estaba no Consello da Xunta e no Goberno da Xunta, calado sin decir absolutamente nada e votando en contra das propostas que traía o BNG para pagar a débeda histórica e para pagar tamén a situación da dependencia. Porque, mire, isto é para vostedes o mesmo pim-pam-pum de sempre. Dalles exactamente igual a situación das persoas dependentes. A vostede o único que lle importa é ser útil na estrategia de confrontación que lle marca o Partido Popular desde Madrid. E, mire, dígame exactamente cal dos datos que lle din é falso. Son todos datos oficiais que saen das estadísticas oficiais, señor Rueda. Estadísticas oficiais que din que Galiza é a terceira comunidade que menos inviste por habitante en dependencia. Datos oficiais que din que as listas que o tempo de agarda leva subindo nos últimos anos e que Galiza é unha das comunidades nas que máis subiu. Datos oficiais que nos din, señor Rueda, que en Galiza as persoas dependentes esperan de media 378 días, máis do doble do que marca a lei. Non sei se vostedes pode sentir a angustia que sinten as familias que necesitan esa axuda e que non a teñen. Ou datos que nos din, señor Rueda, que o servizo de axuda ao fogar está absolutamente colapsado. Miren, as persoas maiores teñen todo o noso respeto. Si tiveran o seu, non viría aquí a utilizar a súa pregunta para falarnos de todo menos do asunto que hoxe temos sobre a mesa. E eu quero deixarlle aquí toda unha serie de propostas para que o seu goberno cumpla ca xente maior deste país. A primeira, duplicar os equipos de valoración da dependencia, porque é a única forma eficaz de poder reducir as listas de espera e atender as persoas en tempo e forma como marca a lei. En segundo lugar, incrementar os recursos do SAF. Podemos chegar aínda a un acordo nos orzamentos para que en vez de pagar 12 euros a hora se pague a 20 e que atendamos as persoas no seu domicilio, señor Rueda, porque a xente maior ten dereito a pasar esa etapa cos seus. E en terceiro lugar, señor Rueda, hai que apostar por ter unha rede pública de centros de día e tamén de residencias, porque é un recurso que, aínda que debe ser o último, debe estar aí dispoñible. E quero pedirlle que rectifique. Van a recibir nos próximos meses 3 novas residencias construídas pola Fundación Amancio Ortega. Garantice que van a ter unha xestión 100% pública, señor Rueda, porque os nosos maiores non son unha mercadoría para facer negocio. Rectifique, señor Rueda, e atenda os dereitos das persoas maiores. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, vaya por diante, estou encantado que por cuarta vez en 9 anos vostede se preocupe pola xente maior e fale deles con respeto, que é o que hai que facer. Despois sale de aquí e escoitamos outras cousas, pero por lo menos aquí fala deles con respeto e cos seus problemas. Entonces tamén, se fala con respeto, fale con objetividade. Eu xa non vou entrar nas cifras, vostede sempre di cifras oficiais e as manexa ao seu anto, xa coñecemos, fai sempre o mesmo, xa coñecemos todos e todas, pero por lo menos mires as súas propias cifras. Está pedindo que vayamos a un sistema público de xestión de calquer servicio social de atención á terceira idade
a voceira dun partido que ten o 46,6% dos servizos de asistencia no fogar privatizados frente ao 29% que ten os concellos do PP. Concellos do Bloque, case o 50%, menos do 30% os concellos do PP. E vostede me ven a pedir a mí todo isto. Señora Pontón, é o de sempre. É o seu cinismo, a súa doble vara de medir. Se o fai vostede ou os seus, está ben feito. Se o fan os demais, non se pode facer e vostede salporiza todo aí no escaño e nos di, e nos amenaza con todo e nos di que non o podemos facer. Esa doble moral, esa doble vara de medir que cada día se nota máis, sí, e ese suspiro que me fai sempre, que non sei que me di, cando se sente tocada e sabe que lle estou dicindo as verdades, señora Pontón. As verdades absolutas. Isto é o que hai, non se pode pedir o que non se dá. Non se pode decir que o que facemos os demais está mal cando fai vostede multiplicado por 2 ou por 3. Polo tanto, en este tema, polo menos, esa mínimamente seria. Non me pode decir que hai que pasar o servizo de asistencia no fogar de 12 a 20, primeiro, xa está en 14, e segundo, si hai que aumentalo, señora Pontón, se hai que aumentalo, será imprescindible que o Estado cumpra a súa parte. E non é cuestión de pactar o financiamento, está na lei de dependencia, non é cuestión de financiamento, é cuestión de cumprimento dunha lei. E vostedes... E vostedes que din que eu non lle voto a culpa de nada, pero lle digo que polo menos sexa consecuente co que está dicindo e que vote unha mão desde a oposición, que leva tantos anos, debería ter práctica, polo menos neso, en votar unha man, señora Pontón. En toda esa lista de esa carta aos Reis Magos que lle fixeron para que lles volveran a tomar o pelo en Madrid, os seus aliados, porque son os seus aliados, señora Pontón, por moito que vostede aquí, lle digo sempre, tan brava aquí, tan mansa ali e tan bravos aquí e tan mansos ali, son os seus aliados, están ali porque vostedes o quixeron. En esa carta aos Reis Magos, estas referencias a cumprir a lei de dependencia nin siquiera existen, señora Pontón, nin siquiera existen e non llas demandan nunca, e dende logo, se existen, pois entonces fagan algo, señora Pontón, o están simplemente para a pusemos ali pero non temos por que exixila, quen ten que facelo todo é o Goberno da Xunta de Galicia, ten que facer a súa parte, señora Pontón, ten que facer a súa parte, pero todo o mundo ten que cumplir. E aquí, dende logo, estamos cumplindo con respeto para a nosa xente maior. Falaba de cifras, mire, vou a dar algunhas no tempo que me queda. 15.000 persoas dependentes atendidas no bipartito. A vostede lle gusta que comparemos, pero é o sempre da súa xestión. 77.000 a día de hoxe. Polo tanto, creo que algo moito se mellorou. Multiplicamos por 13 as plazas en residencias, de 5.500 a 17.000. 3 veces máis plazas en centros de día, 600 plazas novas en casas do maior, 2.000 galegos recibindo Santar na casa, 8.500 persoas atendidas polo sistema de teleasistencia, 20.000 beneficiarios do bono coidado no fogar, 25.000 maiores atendidos no SAF, cifra récord a nivel nacional e tamén cifra récord de aportación dunha comunidade autónoma. Que pena que o Estado non se sinta partícipe nesto. Galicia, terceira comunidade autónoma con mellor ratio de atención á dependencia, 8 puntos por enriba da media nacional. Todas estas son cifras oficiais, pero cifras oficiais de verdade, señora Pontón. Non as que vostede inventa, ou se non inventa, polo menos as manipula. 213 millóns adicados no último orzamento de bipartitos maiores, 601 millóns que van estar adicados no orzamento 2025, o que, por suposto, vostede votará en contra. É dabondo, non? Hai que seguir mellorando. Sí, a partir do ano que ven faremos nunha única solicitude a atención á dependencia e discapacidade, para reducir plazos, para reducir burocracia, para ser máis eficaces, para seguir pensando que os maiores, señora Pontón, son futuro, non son mercancía electoral da que falar moi ben aquí e a menospreciala en canto salen fora. Esa é a diferencia. E remato xa, señor presidente, os maiores estou de acordo, hai que tomalos en serio, non hai que desprecialos, non hai que utilizalos, hai que pensar que foron o pasado de Galicia, chegamos a seguir a eles, son o presente e teñen moito futuro. Así os entendemos e así, por unha vez, debería entenderlos vostedes. Máis nada e moitas gracias.
Sí, señora Pontón, para que quere a palabra. Delle voz ao escano da señora Pontón. En base ao artigo 76.1, cando se establezan durante o debate inexactitudes sobre o comportamento dun grupo ou dunha persoa. O señor Rueda referiuse a que nós non puxemos en ningún acordo de investidura nada que teña que ver coa dependencia. No ano 2020 está establecido un compromiso a respecto de incrementar o financiamento da dependencia que supuxo un plan de choque entre os anos 2020 e 2023 con máis recursos tamén para Galiza. Insuficiente, señor Rueda, pero máis do que facía o Partido Popular, que era recortar mentres vostede calaba. Infórmese. Un intercambio, bueno, no, pero eu creo que aquí foi unha matización sobre unha pregunta, non sei. Que quere? O señor presidente pode respostar, claro. Sempre, sí, claro. Como non? Sí. Como non? É unha matización. Sí. O goberno pode falar sempre. Hombre, por favor, o goberno, isto creo que é principio primeiro de regulamento. Señor presidente. Señor presidente, para agradecer a constatación da vocera do BNG de que Madrid non lles fan ningún caso. Moitas gracias. Bueno, continuamos co orden do día. Vamos a ver como gestionamos aquí un error que hubo na transcripción, porque a alteración comunicóusenos que teria que formularse ahora a pregunta 6.9, que é unha pregunta de don Ramón Tomás Fernández Alfonso, e en realidade a que se tiña que formular é a 6.5. Perdón, ainda non rematei. Entón, hai unha solución intermedia, que se formulen as dúas. Non é, pero tranquilidade, todo ten arreglo. Aquí todo ten arreglo. En outros sitios é máis complicado, pero aquí ainda temos arreglo. Entón, se non teñen problema, podemos, aí sei que hai invitados do señor Fernández Alfonso, podemos formular, dá igual as dúas preguntas, non creo que lles moleste moito esperar ao mellor 10 minutos, que é o que vai a tardar en formular unha das preguntas. Bueno, pois entón, se lles parece, comenzamos ca pregunta 6.5, que é unha pregunta de don Roberto Rodríguez Martínez do Grupo Parlamentario Popular, que é a pregunta que se había que formular, pero por erro pasou isto. Cando queira. Grazas, presidente. Bo día, conselleira. Imos seguir falando de cousas asinadas e non cumpridas. O pasado 16 de outubro, o ministro de Transporte, Óscar Puente, compareceu no Congreso dos Deputados para dar conta da posición do Goberno sobre a transferencia á Xunta de Galicia da AP9. Nesa comparecencia, díxolle non á AP9, non á súa transferencia, non á súa gratuidade, non ao seu rescate. En definitiva, Sánchez, por boca de Puente, díxolle unha vez máis non a Galicia. Non a transferencia, e por iso o Congreso está a seguir o mesmo guión que na legislatura pasada, ampliando unha e outra vez o prazo de presentación de enmendas. Cando en xuño os socialistas racharon en Madrid coa unanimidade deste Parlamento, xa nos preguntamos se eso era o principio de 15 novas prórrogas. Sabemos que non, que realmente o que tiñan na mente era superar ese récord. Agora mesmo está igualado. Vanse a 15 prórrogas, unha máis, e Sánchez baterá
o seu propio récord de desleixo a Galicia. Non a gratuidade. A estas alturas xa ninguén alberga ningunha dúbida de que PSOE, BNG e PSOE mentiron aos galegos e que o seu pacto no 2020 e a súa promesa electoral no 2023 foron unha estafa electoral. Lonxe de avanzar cara a ela, cada ano os galegos pagamos máis co anterior. O vindeiro ano percorrer a P9 custará 27 euros. E por último non o rescate, que segue sen ser unha opción a valorar polo Goberno. Por un lado, o ministro Puentes anunciou que no caso dunha hipotética declaración de ilegalidade da prórroga da AP9 non negociará un acordo. Ao contrario, litigará coa Comisión Europea e en ningún caso valorará o rescate. E por outro, o Goberno tenta tapar o incumprimento da promesa da gratuidade feita aos galegos mediante novas bonificacións que apenas son un apósito nunha hemorraxia e que seguen a ser un agravio comparativo respecto da liberalización de peaxes doutros territorios. Pero apósito a apósito, o último deles de 850 millóns, o certo é que a día de hoxe a concesionaria ten a garantía duns ingresos de 3.150 millóns de euros para os próximos 24 anos, é dicir, o 80% do que custaría o rescate segundo as contas do propio ministro Puente. Dito de outro xeito, con outros 850 millóns de euros, o Estado podería rescatar a concesión, facela pública e gratuita. Segundo o estudo realizado pola Xunta de Galicia, mesmo a día de hoxe sobrarían xa cartos. É dicir, da P53, que dicir, única autoestrada de titularidade estatal a que non se lle aplica ningún tipo de bonificación e que o vindeiro ano tamén verá subir as súas tarifas ata os 7 euros no trasecto Santiago do Zón, no que é outro exemplo de por que o BNG e o nacionalismo que máis barato lle sai a Sánchez é máis caro a Galicia. A vista do exposto, que valoración fai a Xunta de Galicia do incumprimento dos compromisos do Goberno de España, que non aplicará de forma inmediata os compromisos adquiridos nas autoestradas estatais en Galicia? Máis nada e moitas gracias. Gracias. Resposta da Conselleira de Infraestructuras e Vivenda, señora Martínez Allague, cando queira. Gracias, señor presidente. Señor deputado, efectivamente, é lamentable que teñamos que volver a esta Cámara outra vez pola falta de cumprimento do Executivo Central do Goberno de Pedro Sánchez cos galegos. Unha e outra vez asistimos a esos continuos anuncios trampas dun Executivo Central que traballa a golpe de titulares. Mentres asistimos estupefactos á liberación de peaxes, como en Cataluña, aquí en Galicia seguimos a pagar as peaxes polos 275 kilómetros de autoestradas nacionais que percorren a AP9 e a AP53. Seguimos pagando e seguiremos pagando, pois non existe vontade política. O único que o Goberno fai é anuncios dunhas bonificacións que seguen sen materializarse. Sen ir máis lonxe, hai uns días o señor Puente anunciaba un investimento de 26,7 millóns de euros para as bonificacións da AP9 e o cualificaba este investimento como a mellor alternativa ao rescate. Isto é serio, señorías. De verdade, os galegos merecemos este trato. Primeiro, non había cartos para as bonificacións porque non tiñan aprobados os orzamentos. Agora semella que sí que hai cartos para as bonificacións, pero soamente para a AP9. Señorías, do Grupo Socialista, do Bloque Nacionalista, abonda xa de seguir a agardar. Exiximos que se cumpra o compromiso da investidura das bonificacións da AP9 e da AP53, porque mentres esos anuncios do ministro Óscar Puentes chegan ou non chega, a realidade é que a partir do vindeiro 1 de xaneiro os galegos teremos que pagar máis de 20 euros por levantar a barreira entre Vigo e A Coruña. O que parece claro é que estes descontos non vendrán nesta anualidade de 2024 e se chegan no 25, coido que será entrado ben no ano 25. Dende logo, dende a Xunta de Galicia non nos cansaremos de exixir esa transferencia desa infraestructura fundamental que vertebra o noso territorio, petición amparada ano tras ano neste Parlamento por cuarta vez xa e por unanimidade, petición que, como ben di, apróbase nesta Cámara, pero non se aproba no Congreso de Diputados de Madrid, que xa leva demorándose efectivamente máis de 15 veces. Pero é claro que nós non desistiremos neste empeño, a pesares da negativa do Goberno de España e a pesares da incongruencia do PSDG e do Bloque que adoitan unha medida aquí en Galicia e a contraria en Madrid. O noso compromiso teñan claro que sí que permanece inalterable. Moitísimas gracias. Gracias.
Réplica, señor Roberto Rodríguez. Grazas, señora conselleira. Queda claro que o goberno de Pedro Sánchez semella ter como liña estratégica que en Galicia as autoestradas estatais sexan as máis caras de España. Porque dende que goberna Pedro Sánchez se ten decretado a gratuidade de 8 autoestradas. Xa son gratuitas a AP1, a AP2, a AP4 e a AP7. En 2 anos será gratuita a AP68 e en 5 o serán a AP6, a AP51 e a AP61. Porque, dende que goberna Pedro Sánchez, máis de 1000 kilómetros estatais de pago teñen pasado a ser gratuitos. Isto é 3 veces máis kilómetros que todos os kilómetros de peaxe que o goberno do Estado ten en Galicia. E porque, mentres isto ocurría noutras infraestructuras en España, en Galicia, dende que goberna Pedro Sánchez, a AP9 tense convertido na autoestrada na que subiron máis as tarifas, un incremento acumulado do 28%, que o ano que ven verá ainda por riba incrementado un 2,6% polo incremento do IPC, un 1,1% anual que durante 20 anos imos ter que pagar pola ampliación da AP9 en Ran de Santiago, acordada por un ministro socialista galego, o señor Blanco, e aprobada a 48 horas das eleccións xerais do 2011, logo de que Touriño e Zapatero se pasaran anos prometendo que esas obras non as pagarían os galegos. E cando menos, outro 1% a conta da subida aprazada do 2023, que poderá chegar a ser dun 2%. En total, 27 euros. No caso da AP53, a subida acumulada chegará a un total de o 18%, 7 euros. Pero o que lle prometeron aos galegos, BNG, PSOE BNG, foi isto: non pagar absolutamente nada. E por iso pregúntolle, vai o goberno galego a seguir demandando que se cumpra íntegramente co prometido aos galegos unha AP9 100% galega e 100% gratuita e unha AP53 na que se apliquen os descontos equivalentes? Mais nada, moitas gracias. Peche da pregunta, conselleira de Infraestructuras e Vivenda. Gracias, presidente. Señor deputado, señorías, efectivamente é moi simple. Por que os galegos temos que seguir pagando unha das autoestradas nacionais máis caras? Cando chegarán a Galicia as comprometidas bonificacións para a AP53? Por que a AP53 segue a ser a única autoestrada nacional que carece de calquera tipo de bonificacións? É tempo de por fin xa ese desleixo que o Goberno central está a ter con todos os galegos. É tempo xa de por fin a patente desinterese que o ministro Óscar Puente despacha temas trascendentales para a nosa Galicia. Coa súa actitude reflicte un total descoñecemento das nosas prioridades e das nosas necesidades. O propio ministro de Transporte vén de situar a AP9 na cuarta autoestrada da rede estatal con maior precio por kilómetro nun informe baseado do ano 2022. E 2 anos despois semella que nada muda e nada vai mudar. Os galegos seguimos a pagar as autoestradas máis caras mentras vemos que outras comunidades autónomas reciben favores dun goberno amigo. Na Xunta de Galicia, pola nosa banda, levamos 2 anos conxelando as tarifas de ambas autoestradas con peaxe da nosa titularidade, Coruña, Carballo e Vigo, Bayona, que son as máis baratas do Estado e que seguirán a selo gracias ao orzamento de 5,5 millóns de euros que destinaremos a esas bonificacións no ano 2025. Mentras que en Madrid non son capaces de mirar polos nosos intereses, dende Galicia, dende a Xunta de Galicia, estamos a cumprir coa cidadanía. Estamos a levar adiante o rescate de nosas vías de altas prestacións que teñen peaxes en sombra: Salnés, Barbanza, Ourense, Celanova e Santiago Brión. A partires do 1 de xaneiro do 25 pasarán a ser de xestión íntegramente pública, eliminando as peaxes en sombra que cada año viñamos a asumir todos os galegos. Aforraremos así máis de 330 millóns de euros en cánones futuros e liberaremos ao redor de 30 millóns anuais que poderemos destinar a outras políticas públicas. Señorías,
certamente é tempo de que o Goberno central cumpra con Galicia e seguiremos a defender o cumprimento dos compromisos que se adquiriron e, por suposto, seguiremos a traballar por a Galicia do futuro que estamos a construir. Moitísimas gracias. Gracias, conselleira. Saudamos os alumnos de primaria do Colexio San José de Cluny, de Santiago de Compostela, que hoxe visitan o Parlamento. Benvidos ao Parlamento e tamén a súa profesora que os acompaña. E agora sí, vamos sustanciar a pregunta de don Ramón Fernández Alfonso, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Bon día. En primeiro lugar, quero saudar aos compañeros e compañeiras de Circet que hoxe nos acompañan aquí no Parlamento e a todos os que nos siguen a través das redes. A empresa Circet, propiedade dun fondo de investimento francés, pode resultar descoñecida para moita xente, mas ven de adquirir hai poucos meses todo o negocio de redes e telecomunicacións que Confica realizaba para clientes como Telefónica, Vodafone ou MasOrange. Un negocio que, a súa vez, a propia Confica mercara hai poucos anos a outras empresas ben coñecidas na Galiza como Liteica ou Montelnor. É dicir, Circet aglutina hoxe en día todo o traballo que antes realizaban diferentes contratas de Telefónica. Aquí na Galiza ten o monopolio absoluto e, polo tanto, a maioría dos galegos e galegas somos indirectamente clientes de Circet. Mesmo a Xunta de Galiza, os Sergas ou servizos tan sensíveis como emerxencias dependen de Circet. Para aglutinar tantas empresas precisou da autorización da Comisión Nacional de Mercados e Competencia, que lle foi outorgada no mes de xuño. E a finais de outubro comunicoulle a representación legal dos traballadores e traballadoras a súa intención de despedir 377 persoas, das cales 118 na Galiza, un terzo do total, unha porcentaxe totalmente desproporcionada. A ninguén que coñeza o sector se lle escapa que a verdadeira intención da empresa con este ERE é precarizar as condicións de traballo no sector das telecomunicacións, reinstaurando o vello sistema de traballo por produción para pasar por riba dos límites de xornada e dos convenios colectivos de aplicación, aumentando a subcontratación en cadea e os falsos autónomos. Un sistema de traballo que na Galiza estaba só parcialmente superado grazas á mobilización e á presión sindical. Este sistema de traballo por produción non só significa precarizar moitos postos de traballo, significa tamén aumentar os riscos propios de traballar en solitario, con sobrecarga horaria, contrarreloxo e moitas veces en altura, unha das principais causas de accidentabilidade. E implica tamén precarizar un servizo que ten a consideración de esencial. De feito, calquera de nós xa puido comprobar que o tempo de espera para que veñan reparar unha avaría ten aumentado dun xeito exaxerado. As intencións da empresa son un segredo a voces. Calquer traballador ou traballadora do sector pode dicirlle e poñerlle exemplos do tipo de traballo e das condicións que queren impoñer. E todo o mundo sabe tamén que isto sería imposible sen a complicidade da propia Telefónica, unha empresa na que o goberno estatal é o principal accionista precisamente por considerala estratégica. E ao mesmo tempo o Ministerio de Traballo será a autoridade competente para emitir informes sobre a legalidade dun ERE que parece fraudulento a todas luces. E por isto, señor conselleiro, que lle preguntamos se ten pensado facer algo para evitar os despedimentos, para evitar a imposición de facto dun sistema de traballo ilegal e para evitar a precarización dun servizo esencial para a gran maioría das persoas, das empresas e das administracións da Galiza. Mais nada polo de agora e obrigado. Gracias. Resposta do conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, don José González Vázquez. Señor presidente, deputados e deputadas, moi bo día a todos e a todas. Bueno, eu creo que é importante, en primer lugar, e creo que ten que ir por diante, ten que quedar moi claro que a Xunta de Galicia lamenta profundamente a decisión da compañía francesa Circet de presentar este expediente de regulación extintivo, en especial, non pode ser de outro xeito, falaba o señor Fernández de máis de 300 persoas, pero afectando a 118 persoas traballadoras en Galicia, non? Eu creo que é bo falar destas cousas, traer o debate, pero tamén aclarar. Voume centrar en primer lugar no que se refire ao expediente de regulación do ERE, do expediente de regulación extintivo, aclarar cales son as competencias distinguindo entre o Goberno central e, por suposto, a comunidade autónoma. Si nos atenemos a tramitación do ERE, por recordar a legislación que regula esta materia, Real Decreto 1483/2012, é dicir, fai máis de 12 anos,
que está regulado. No artigo 25 di con toda claridade que a autoridade laboral competente nesta materia é, como non pode ser outro xeito, dixo o señor Fernández, o Ministerio de Traballo, é dicir, o Goberno central, porque ten centro de traballo en varias comunidades autónomas. E, polo tanto, a tramitación do ERE e a quen lle temos que pedir e temos que estar totalmente informados lle corresponde á Administración Xeral do Estado. É certo que aquí nesta comunidade ten 7 centros de traballo, pero ten outros centros operativos, como decía, repartidos pola xeografía do Estado. É certo tamén que o 25.4 do Real Decreto di que a autoridade competente, a autoridade laboral competente, que, repito, é a Administración do Estado, ten obligación de comunicar ás comunidades autónomas afectadas. Non se fixo esa comunicación e nós o que si fixemos é requerirlle á Administración Central do Estado que nos dira información a través dunha comunicación o pasado 27 de novembro. Polo de agora, o único que nos contestaron é o que xa sabíamos, que hai 118 persoas traballadoras afectadas en Galicia, 57 na Coruña, 16 en Lugo e 45 en Pontevedra. Por tanto, no que se refire ao ERE extintivo, no que se refire á problemática que teñen neste momento os traballadores, quero deixar claro con toda certeza que a Administración competente, a Administración Central do Estado, e que nós, evidentemente, vamos a velar, como facemos sempre en todos os EREs nos que é a competencia do Estado, porque se resolva do xeito máis favorable posible para os traballadores, neste caso, galegos e galegas. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señor Fernández Alfonso. Ben, obrigado. En segundo lugar, desde o BNG queremos manifestar que xa vai sendo hora de que o PSOE e Yolanda Díaz derroguen dunha vez por todas a reforma laboral do goberno de M. Rajoy, que suprimiu a necesidade de autorización gobernativa para que as empresas podan realizar despedimentos colectivos como este que quere realizar a empresa Circet e que deixa aos traballadores e traballadoras aos pés dos cabalos. É en situacións como esta cando todos e todas podemos comprobar que as relacións laborais son relacións desiguais e que aquela reforma laboral do Partido Popular veu reforzar a posición de dominio das empresas sobre os traballadores e traballadoras, eliminando a autorización gobernativa que funcionaba como un mecanismo de compensación a favor da defensa dos lexítimos intereses e dereitos dos traballadores e traballadoras. Fíxese até que punto tanto Telefónica como Circet están precarizando as condicións de traballo do persoal aquí na Galiza e tamén as condicións nas que a empresa presta este servicio esencial, que, por exemplo, na provincia de Lugo queren despedir a metade do persoal propio da empresa cando, de facto, xa a día de hoxe o número de persoas traballando no sector a través de subcontratas duplica ao persoal propio. Ou, nun caso aínda máis grave, aquí na zona de Compostela, outro día, detectaron varias persoas traballando sen dar de alta na Seguridade Social, cousa que puderon comprobar tanto os axentes de policía como da Inspección de Traballo. Señor conselleiro, vostede ten competencias na materia. Aquí na Galiza é onde o ERE vai ter máis impacto. E eu estou seguro que os traballadores e traballadoras agradecen o seu desvelo e o seu lamento, pero agradecerían máis que se reunira con eles, que se reunira con Circet, que se reunira con Telefónica e que exixira ao Goberno que utilice esa posición de control que ten sobre a empresa para evitar que se precaricen as condicións de traballo, impoñendo un sistema de traballo absolutamente ilegal aquí na Galiza a todos os traballadores e traballadoras de Circet. Obrigado. Gracias. Peche da pregunta, conselleiro de Emprego, Comercio e Migración. Señoría, señor Fernández, eu, dende o máximo respeto e consideración ás 118 persoas galegas que están afectadas polo ERE e que teñen hoxe aquí unha representación, eu non acabo de entender esta ceremonia da confusión que pretende facer aquí o señor Fernández. El mismo acaba de decir que hai que criticar a Yolanda Díaz por unhas cuestións que teñen que ver coa reforma laboral. Pois que o fagan con bastante máis forza do que o fan normalmente. Miren, a realidade é que nestes momentos temos un expediente de regulación de empleo, un ERE extintivo, no que a autoridade laboral competente é a Administración do Estado. Nós aí o que temos é que ser comunicados. Non se nos fixo a comunicación e o que fixemos foi requerir esa comunicación. Como facemos en todos estes procedementos, velaremos e traballaremos porque sexan o máis favorables posibles na súa resolución a favor, neste caso, dos traballadores galegos.
Pero, se me permiten tamén, e falando de toda esa cuestión que nos trouxe hoxe aquí entre Telefónica e as empresas que están subcontratadas, eu tiven tamén, a hora de preparar esta pregunta, pois a preocupación de preguntar cales eran os expedientes que tiñamos en relación con esta empresa no pasado, porque vostede fixe unha labor prospectiva cara a futuro do que van a facer, pero eu preguntei cales eran os incumprimentos que facía esta empresa o pasado. Saben que nós temos noticias deses incumprimentos a través das denuncias ou as actas de infracción. Pois ben, a única acta, e non digo que no futuro non poida cambiar a situación, pero a única acta que temos na comunidade autónoma en relación con esta empresa é no ano 2017 un expediente que xa foi, por suposto, pechado en relación coa inspección en materia de seguridade e saúde no traballo. Por lo tanto, eu o que teño que decir e que teño que repetir con toda claridade é que nestes momentos o ERE extintivo é competencia, porque así está regulado no decreto da Administración Central do Estado. Nós, non só neste, sino en cualquier outro expediente, velamos, evidentemente, por que se resolva do xeito máis favorable para os traballadores, pero seguimos apostando, sin ninguna dúbida, polo emprego de calidade. Non se preocupe, señor Fernández, que se hai algún incumprimento que vostede está dicindo a través, por suposto, da colaboración que temos coa Inspección do Traballo, velaremos, evidentemente, porque ese tipo de situacións fraudulentas non se den na comunidade autónoma galega. Máis nada e moitísimas gracias. Gracias. Bueno, pois gracias por facilitar que se puidera formular esta pregunta. Tamén gracias aos invitados. Continuamos coa orden do día, as proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de don Carlos López Font, sobre as medidas que o Goberno galego debe pôr en marcha en materia de vivienda de protección pública. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra o señor López Font. Grazas, presidente. Bo día a todas e todos. Os gobernos do PP en Galicia, desde 2009, é dicir, 15 anos de xestión, non deron resposta á necesidade de vivenda pública. A situación deteriorouse de forma ostensible, dadas as cifras tan baixas de construción de vivenda pública neses 15 anos, incrementándose progresivamente o número de demandantes de vivenda de protección pública, chegándose ao día de hoxe a cifra de 18.000 en toda Galicia. A xestión da vivenda é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia e que, a maiores, conta para o seu desenvolvemento con importantes achegas desde o Estado de forma regular e de forma especial cos fondos europeos. Seguro que, consciente do desencanto dos galegos e galegas, o presidente Rueda, no seu discurso de investidura, situou a vivenda como unha das súas grandes prioridades para este mandato. Os socialistas estamos convencidos de que esa aposta é máis produto das urxencias do momento que dunha clara aposta pola vivenda pública, dado que o goberno do PP sempre se caracterizou por favorecer intereses empresariais e non preocuparse tanto do interese do público. A todo isto, máis que tentar buscar a colaboración institucional, co Goberno de Estado desenvolveron tamén, no ámbito da xestión da vivenda, como en tantas outras, unha política de confrontación co Goberno do Estado, e o hemos visto esta mañán con la intervención da conselleira de Infraestructuras e Vivenda. As cifras de vivenda pública en España distan moito das medias europeas e, por tanto, é necesario activar políticas ambiciosas en todo o relacionado coa vivenda pública. A evolución das cifras de edificación da vivenda con alguna modalidade de protección en España entre 1980 e 2020, é dicir, durante 40 anos, convida a reflexión
e, sobre todo, a adopción de medidas legais para superar situacións non desexadas. Neses 40 anos edificáronse máis de 2,4 millóns de vivendas, con algún tipo de modalidade de protección, o que significa a nada despreciable cantidade do 35% do total de vivendas construídas fino a partir do sistema de vivenda de protección oficial. A evolución, ao pasar gran parte deste parque de vivendas a mans privadas, con importantes desgravacións e estímulos á compra, condicionou a escaseza de recursos públicos para as xeracións sucesivas, creando un importante problema para os xóvenes que hoxe deben destinar, en moitos casos, hasta un 50% do seu salario ao alugueiro de vivenda, ante a práctica imposibilidade de adquirir unha vivenda. Actualmente, a cantidade de vivenda social de que deberíamos de dispoñer para situarnos na media europea do 9% de vivenda pública, calcúlase que debería de ser de 1,5 millóns de vivendas, mentras que o parque de vivenda social real, vivenda en alugueiro de titularidade pública, se sitúa ao redor de 290.000, é dicir, un 1,5% do parque de vivendas. Destas, unas 180.000 son de titularidade pública das comunidades autónomas e entidades dependentes e outras 110.000 vivendas son de titularidade dos concellos e entidades dependentes. Fronte a esta situación, a resposta do Goberno de España foi abordar a necesidade de contar cun parque de vivenda social que permita abordar esas necesidades, sobre todo dos máis novos, para acceder a unha vivenda que non só supoña ter que destinar máis do 30% da súa renda familiar dispoñible. A aprobación da Lei 1223 polo dereito á vivenda ten como obxectivo fundamental poñer o chan público e os recursos públicos ao servizo do interese xeral, de acceder a unha vivenda digna e alcanzável. Por iso, o artigo 16d da lei determina que as vivendas protegidas que se promovan sobre chan cuso destino fora o da vivenda sometida a algún réximen de protección pública estarían sometidas a un réximen de protección pública permanente que excluíse a súa descualificación en tanto se manteña a cualificación do devandito chan. Os socialistas consideramos que estamos ante un momento de necesidade imperiosa de vivenda de protección pública e por iso propoñemos que este Parlamento debe instar ao Goberno galego a adoptar 4 medidas moi concretas. No primeiro lugar, garantir, a través dunha norma con rango de lei, a cualificación permanente das vivendas protegidas que se construan sobre chan de reserva privado e público para vivenda suxeita a algún réximen de protección pública de acordo coas porcentaxes establecidas na legislación estatal. En segundo lugar, asegurar que non se poderán allear os bens patrimoniais integrantes dos parques públicos de vivenda a non ser que sexa a outras administracións públicas, os seus entes instrumentais ou a persoas xurídicas sen ánimo de lucro dedicadas á xestión de vivenda con fins sociais e mediante a obrigación por parte do novo ou novos titulares de aterse ás condicións, prazos e rendas máximas establecidos subrogándose nos seus dereitos e obrigacións. En terceiro lugar, propoñemos garantir a contribución financiera da Comunidade Autónoma de Galicia mediante partidas orzamentarias de investimento en políticas públicas de vivenda, polo menos nunha cuantía similar ás destinadas a Galicia por parte do Estado. E, finalmente, en cuarto lugar, proponemos incrementar urxente e progresivamente o parque de vivenda social e alcanzable co establecemento de obxectivos a conseguir nuns prazos determinados, tal e como exixe a lei estatal polo dereito á vivenda.
Os socialistas consideramos que as garantías xurídicas e orzamentarias que propoñemos contribuirán ao desenvolvemento da vivenda de protección pública en Galicia. Trátase, en suma, de blindar a vivenda pública. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Fernández Gómez. Moitas grazas, presidente. En todos os debates que tivemos arredor da Lei Estatal polo Dereito á Vivenda, dende o Bloque sinalamos o gran paradoxo que se estaba dando, non? E é que a lei non quería avanzar en aspectos sobre os que sí podía e debía regular ao tempo que se excedían as súas competencias. Que sentido tiña que esta lei estatal deixase pasar a oportunidade, por exemplo, de entrar a regular o Parque da Sareb ou de determinar unha serie de obrigas especiais para aquelas entidades financeiras e filiais inmobiliarias que se beneficiaron daquel rescate público por parte do Estado. No trámite de enmendas, dende o Bloque propuxemos regular esta cuestión, pero en lugar de incorporalas no texto, o Goberno preferiu a fórmula do anuncio no Consello de Ministro desas famosas 50.000 vivendas da Sareb das que non volvemos a ver nada. E ao mesmo tempo, a lei estatal entrou a regular aspectos que eran claramente unha competencia das comunidades autónomas. Durante a propia tramitación da lei, o Goberno tivo que ir matizando unha vez tras outra unha chea de artigos que quedaron ao final reducidos a meras recomendacións aos gobernos autonómicos e unha implementación concreta e real. Que sentido tiña presentar ante a sociedade estas recomendacións como se fosen novos dereitos adquiridos? E hai un fío que une estas dúas posturas. Cando anuncian cesións das vivendas da Sareb, pero se negan a facelas lei, e cando anuncian avances en vivendas sobre os que non teñen competencias, é o mesmo. É crear falsas expectativas sobre un problema que padecen millóns de persoas sabendo que non van resolvelo. E isto é perigoso porque crea desafección e temos unha enorme responsabilidade dende a esquerda en dar respostas efectivas. De aí que dende o Bloque nos abstivésemos a esta lei, porque nas competencias estatais podía ser máis ambiciosa e porque defendimos que era dentro do marco competencial galego onde debíamos avanzar en materia de políticas públicas de vivenda. Sen negar, evidentemente, que o espírito xeral da lei ia na liña correcta dunha maior intervención pública para garantir ese direito. O problema é que os instrumentos xurídicos non eran os correctos porque non permitían efectivizar esas boas intencións. E agora estamos aquí cunha iniciativa do Partido Socialista que ven dar a razón ao BNG, porque o que di esta proposición non de lei é que o Goberno central pretendeu legislar sobre vivenda protexida, pero que como non era competencia estatal, tal e como resolveu o Tribunal Constitucional, é necesario traer a esta Cámara o debate porque é a Xunta de Galiza quen debe regular. Están certificando, en certa forma, a inviabilidade da aplicación de aspectos centrais desa lei, que era precisamente unha das cuestións que viñamos denunciando. Entón, despois de todo este rodeo e dunha creación de expectativas irreais en cuanto a capacidade desa lei en dar resposta ao actual problema de vivenda, chegaron ao lugar onde sempre estivemos no Bloque, no Parlamento Galego, debatendo sobre cal ten que ser o modelo de vivenda protexida no noso país, trasladando propostas concretas e adecuadas á nosa realidade, como a iniciativa que debatemos recentemente con 15 medidas por un cambio no modelo de vivenda protexida no noso país. Porque a responsabilidade da situación actual está na Xunta do Partido Popular, que levou ao fundimento total a vivenda protexida nestes 15 anos. Os datos son demoledores. No ano 2006 iniciáronse máis de 4.200 vivendas protexidas, pois hoxe a Xunta precisaría para alcanzar esa cifra 40 anos, porque na última década fixe unha cuarta parte do que se facía nun ano no bipartito. E agora o Partido Popular parece querer reverter esta situación cando anuncia un plan para crear 20.000 novas vivendas protegidas, pero o certo é que despois de preguntar insistentemente seguimos sen saber en que data deberían estar rematadas esas 20.000 vivendas protegidas. Nesta legislatura, na seguinte, en 2040, en 2050, estamos nunha nova fase que ten moito máis de propaganda numérica do que un compromiso veraz de mudar a situación. Seguro que agora imos escoitar a portavoz do Grupo Popular darnos cifras sobre as novas vivendas licitadas, pero ningún compromiso concreto dos obxectivos que manexa a Xunta para cada anualidade. E quen agocha
as súas intencións é ou ben porque se avergoña delas ou porque non confía en cumplir con elas. Pero para alén de todo este problema cuantitativo de falla de compromisos hai tamén un problema de modelo. No conxunto do Estado español, en lugar de apostarse pola vivenda pública como si se fixo no resto de Europa, privilexiouse un modelo de vivenda protexida que se asentaba sobre dous piares, que a promoción a realizasen actores privados e que as vivendas se destinasen á venda, de forma que o papel da Administración se limitou a subvencionar con fondos públicos promocións privadas a cambio de que se limitasen precios só durante un tempo determinado. E este modelo o que intentaba era antepor a dinamización da construción antes do que a creación dun parque accesible e público. De xeito que investimos moitísimos cartos públicos en subvencionar a promoción destas vivendas que efectivamente hai que recoñecer que serviron para facilitar a compra de vivenda asequible nese momento, pero que presenta graves problemas. O primeiro é que eses investimentos públicos acaban transformados en plusvalías particulares. Estamos lo vendo agora. Unha vez pasado o período de protección, recuperan precio de mercado, vivendas que se construíron durante o boom dos 90 a precios inferiores aos que había no mercado nese momento gracias a ese investimento público, hoxe estánse vendendo a máis do dobre do seu precio inicial. Ou que, en lugar de camiñar, outro dos problemas é que en lugar de camiñar cara a un aumento progresivo do parque da vivenda asequible, este modelo exixe dun investimento cíclico e permanente para que non desapareza todo ese esforzo. Por iso vimos defendendo que é preciso avanzar na calificación permanente de toda a vivenda protexida, como se propón nesta iniciativa. Pero, ademais, se abordamos a perspectiva de futuro deste parque, resulta fundamental introducir tamén cambios sobre as reservas de solo para a vivenda protexida. A reserva de solo é o elemento central que permite conectar o dereito urbanístico co dereito á vivenda e garantir que unha parte do solo vai se adicar efectivamente á vivenda protexida. E a Xunta de Galiza cada ano o que está facendo é realizar unha revisión á baixa das reservas que se establecen na propia Lei do Solo de Galiza. E hai un gran paradoxo tamén por parte da Xunta, porque están intentando convencernos sistemáticamente de que hai unha urxencia de solo, que a urxencia é de regular para aprobar de forma exprés proxectos de interés autonómico de solo residencial, mentres manteñen un réximen de excepción pola porta de atrás que permite rebaixar as porcentaxes de reserva de solo para a vivenda protexida, permitindo que cidades como a Coruña, que ten un mercado tensionado, reserve menos do 10% para a vivenda protexida por baixo do 30% que establece a Lei do Solo de Galiza e por baixo do que se definiu na nova lei estatal. O segundo eixo sobre o que pivota a nosa emenda é sobre a necesidade de termos un modelo de vivenda protexida adecuada á nosa realidade, porque unha vez resituado ese foco das competencias onde corresponde, tamén eso nos permite dar unha resposta á nosa realidade concreta. O Parque Residencial de Galiza ten características singulares distintas ás que pode ser unha grande metrópole como Madrid ou Barcelona. Temos un peso importante da vivenda baleira que non só está no rural, por tanto precisamos dunha política de vivenda protexida que priorice a adquisición e rehabilitación e que teña instrumentos eficaces para actuar aí. Temos mercados tensionados moito máis alá dos centros urbanos, por exemplo, en zonas litorais. Temos un sistema urbano moito máis policéntrico con continuos urbanos e isto todo exixe que a localización da vivenda protexida debe partir dun instrumento de planificación territorial coherente co noso modelo territorial e coas necesidades que existen. Nada disto é posible, evidentemente, se non hai un orzamento suficiente. A Xunta ten que aumentar o investimento, tal e como se di na iniciativa, pero o Partido Socialista propón facelo nunha cantidade similar ao que inviste o Estado. E nós creemos que en lugar de pôr no foco esa puxa entre administracións a ver quen dá máis ou quen dá menos, hai que medir as necesidades reais que temos para dar a resposta. Neste momento hai máis de 18.000 solicitudes no rexistro de demandantes de vivenda, por iso sostemos que, como mínimo, temos que alcanzar as 12.000 vivendas protegidas de promoción pública en 2 legislaturas. Unha cifra que é ambiciosa, pero tamén realista e que permitiría, xunto cas 4.000 vivendas actuais, descolapsar esa lista de espera interminable en que converteu o Partido Popular. Porque no mundo real e non no da propaganda que seguro que nos trae o Partido Popular, a realidade é que hai 18.300 solicitudes que o ano pasado optaron a 14 vivendas protegidas que se terminaron en todo o país gracias a un goberno que o único que defende é o dereito a especular duns poucos. Moitas gracias. Quenda do Grupo Mixto, señor Ojea, que renuncia ao seu turno de palabra. Pasamos entón ao Grupo Parlamentario Popular. Ten a palabra a señora María Deza
Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Todos compartimos que o acceso á vivenda é indiscutiblemente un dos problemas maiores da nosa sociedade. O mercado de vivenda en España mostra hoxe un severo desaxuste entre a oferta e a demanda, do que se deriva, como todos acabamos de escoitar, nunha grande dificultade de acceso á vivenda para os novos demandantes, cun impacto especial na emancipación dos mozos. Pero como xa se ten advertido desde numerosas institucións e tamén desde diferentes sectores, o principal motivo da carestía reside na escaseza de oferta. No ano 2023 creáronse 85.000 vivendas, executáronse novas 85.000 vivendas e creáronse máis de 210.000 fogares. E para enfrontar esta escaseza de oferta, a Xunta está a traballar apoiada en 3 piares fundamentais: a construción de vivenda pública, co obxectivo de duplicar o número de vivendas públicas nesta legislatura ata chegar ás 8.000, o desenvolvemento de solo residencial para facilitar a execución de 25.000 novas vivendas, en adopción de medidas legislativas e fiscais que incentiven a posta de inmobles no mercado. Ese compromiso vese reflectivo nos orzamentos do vindeiro exercicio, con 240 millóns de euros destinadas a políticas de vivenda e urbanismo. Máis de 100 millóns de euros para construir novas vivendas públicas, máis de 20 millóns de euros para o desenvolvemento de solo residencial e preto de 7 millóns de euros para o Plan Rexurbe. Pero, ademais, o Executivo galego seguirá a despregar un amplo abano de programas e liñas de axudas que faciliten o acceso á vivenda, orientadas á mobilización de vivendas baleiras, a fomentar a construción de vivendas destinadas ao alugueiro accesible, a adquisición de vivendas protexidas en cascos históricos ou en concellos de reto demográfico, a adquisición da primeira vivenda co aval mozo destinado para menores de 36 anos, a sufragar o alugueiro a través de axudas directas ou a rehabilitación de vivendas de titularidade municipal que pasan a ser vivenda pública. E mentras aquí en Galicia o Goberno galego fai os deberes, vemos como España está máis bloqueada que nunca. A credibilidade do Estado pende máis que nunca dun fío, cun goberno inmerso en escándalo tras escándalo. As palmas e os vivas a Sánchez a pasada fin de semana non poden ocultar a realidade. E a realidade é que ten imputados o seu home de confianza, a súa esposa, ao seu irmán e o fiscal xeral do Estado. E suma e sigue. O PSOE non remonta. Vive unha existencia agónica que ven de antes de que estalasen os casos de corrupción, sen poder territorial e sen autonomía de goberno, que agora vese enlamado por casos de corrupción, que a diferencia de outros casos afectan máis ao goberno que ao propio partido. E cada vez que o señor Sánchez se ve en apuros, fai un anuncio estatal estrela en materia de vivenda. Primeiro anunciou que construiría 20.000 vivendas, despois que movilizaría 50.000 vivendas do Sareb, despois que construiría 90.000, despois que construiría 100.000. E o pasado fin de semana no seu Congreso Federal anunciou a creación dunha gran empresa estatal de vivenda, coincidindo curiosamente no tempo coa venda da promotora pública da Sareb. E que servirá, segundo dixo a ministra de Vivenda, para combater nin máis nin menos os gobernos das comunidades populares que non cumpren a lei de vivenda. E fala vostede, señor Font, de política de confrontación. Hai que tela. E fronte aos anuncios baleiros, os que nos ten acostumados o señor Sánchez, a Xunta traballa e dá pasos adiante, con exemplos tanxibles. Coa Constitución o pasado novembro da Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, que xestionará a promoción de 2.350 novas vivendas de promoción pública. Avánzase para ter rematadas para 2026 polo menos 1.500 vivendas das 4.000 de promoción pública, ata cadar as 8.000 nesta legislatura. Avánzase tamén na estrategia galega de solo residencial. Así, a semana pasada, o Executivo galego licitou por valor de 200,6 millóns de euros a redacción dos proxectos de interese autonómico que permitirán axilizar a tramitación de desenvolvemento de 1,5 millóns de metros cadrados en 7 cidades: Lugo, Ourense, Santiago, Vigo, A Coruña, Pontevedra e Arteixo. Ámbitos elexidos de acordo cos concellos e tras os estudios de viabilidade realizados pola Xunta. E, ademais, xa están en marcha tamén 1.600 novas vivendas en diferentes fases de tramitación.
É un traballo complexo, pero coa colaboración do sector e do resto das administracións, en 2028 a Xunta contará con 4.000 novas vivendas públicas máis para poñer a disposición dos galegos e das galegas. Pero, ademais, abógase pola construción de vivenda pública apostando pola colaboración público-privada, polo que a Xunta lanzou este ano unha convocatoria de axudas para incentivar aos promotores e cooperativas a construir inmobles por alugueiro accesible, cunha partida global de 14,7 millóns de euros. En esta liña, a Xunta vén de conceder cada as súas axudas a 2 promotores para a construción na Coruña de 49 vivendas para alugueiro por importe de 1,13 millóns de euros. Vén de conceder tamén 1,5 millóns de euros para a construción en Santiago de Compostela de 37 vivendas protegidas. E case 3 millóns de euros para a construción de 60 vivendas de protección autonómica en Porriño. E, por suposto, pon especial atención na emancipación da mocidade, coa creación dos aloxamentos compartidos e coa reserva para menores de 36 anos do 40% das vivendas en alugueiro e o 25% en vivendas en venda. En ese contexto, ademais, resulta necesario impulsar a axilización e tramitación dos procedementos previstos nas normativas autonómicas relativas á vivenda e solo residencial, tentando reducir tempos de tramitación sen perder garantías e seguridade xurídica nas actuacións a desenvolver. É por iso que na Lei de acompañamento destes orzamentos inclúense unha batería de medidas legislativas e fiscais e unha serie de medidas excepcionais e temporais aplicables ata finais de 2028, co obxectivo de, primeiro, axilizar trámites para incentivar a posta no mercado de vivendas e posibilitar a promoción de nova vivenda pública. E, segundo, facilitar e promover a rehabilitación e modernización do parque público residencial, tanto por parte dos concellos como do sector privado. Levaránse, pois, a cabo modificacións na Lei de Vivenda e na Lei de Solo de Galicia, que permitirán implantar os mecanismos que posibiliten a execución dos obxectivos de duplicar o parque de vivenda pública nos vindeiros anos e de xestionar solo para a construción das 20.000 vivendas protegidas. Así, por exemplo, establecerase a cualificación indefinida e permanente do réxime de protección das vivendas protegidas que se construan no solo desenvolvido por promotor público. Posibilitarase a axilización de trámites a través da regulación da SECOM. Facilitarase a execución simultánea das obras de urbanización e edificación. Pero tamén, a maiores, se establecerán medidas fiscais para estimular as persoas propietarias que poñan a disposición os seus mercados, os seus bens no mercado do alugueiro. Coa bonificación do 75% en actos xurídicos documentados para edificios destinados a alugueiro ou contemplando a deducción do 15% por gastos derivados da adecuación dun inmoble baleiro para destinalo á vivenda. Estas e outras moitas medidas implementarase nas Lei de Vivenda e na Lei de Solo de Galicia. Sendo, pois, conscientes da crise habitacional que na actualidade afecta a toda España e da que Galicia non é a allea, a Xunta pon a vivenda no centro das súas políticas, incrementando orzamentos, aumentando o parque público de vivenda e creando novas liñas de axudas. Na mentres, desde o Estado, estás a facer xusto o contrario, aplicando cada vez políticas máis intervencionistas que o único que provocan é un detrimento da oferta. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señora Beza. Turno de peche, señor López Font. Gracias, presidenta. Bo día de nuevo. Bueno, alegrámonos moito, señora Deza, de que cuestións expostas na nosa proposición formen parte dos obxectivos deste goberno. Será unha boa noticia que, por tanto, voten a favor. O que ocorre é que, como vostedes son moi de autoenmendarse e saír con sorpresas e propostas de última hora, creemos que é moi importante que se apruebe o noso texto. A conselleira o nega, pero é certo que o Goberno está siguiendo políticas
marcadas por los socialistas. E que pouco respeto teñe vostede a esos 18.000 demandantes de emprego de vivenda protexida, cando estamos a falar de vivenda e vostede sale falando de corrupción como sempre. Lle recordo que o único goberno que perdeu o seu goberno por la corrupción foi o goberno de Mariano Rajoy. E claro que falo de política de confrontación, porque vostedes la practican a diario aquí. Esta proposición foi presentada o 10 de outubro, cando vostedes aínda non se habían autoenmendado con ni máis ni menos que 130 páxinas. Quero pensar que, analizada a nosa proposta, asumiron as nosas formulacións e llevoulles a esa autoenmenda. Agradecemos ao BNG que asuma o noso texto ao engadir a cada un dos nosos puntos. Pero nós entendemos que esta proposición debe ser básica, no mellor sentido do concepto, a hora de cogoberno garanta os conceptos fundamentais, que son seguridade xurídica para ter a cualificación permanente e tamén garantir as coberturas orzamentarias futuras. E corresponde ao Goberno galego marcar obxectivos e prazo. Tampouco entendemos que se propoña o obxectivo de 12.000 vivendas cando a Xunta xa marcou o obxectivo de 15.000. Por tanto, admitindo que o texto proposto poderíanse engadir moitos aspectos, a nosa pretensión é que esta proposición poida ser aprobada por todas as formacións políticas, incluído o PP. Señora Deza, manexan las cifras de forma tan mentireira que falou de unha licitación de 200,6 millóns de euros en la estrategia de vivenda. Son 2,6 millóns. Revise o vídeo porque, tal e como nos contan as cifras, pois certamente van mentindo sobre elas. A pesar de lo dito anteriormente, con todo, estamos dispostos a realizar unha transacción que propoñeremos ao BNG como enmandantes. Moitas grazas. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa doña María Elena Candia, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central, así como a proposta de resolución que se presenta ante o Pleno do Parlamento respecto da situación da factoría de alúmina e aluminio da Mariña e do seu persoal. Presentouse unha autoemenda do Grupo Parlamentario Popular e unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Candia. Moitas gracias, presidente. Moi bo día, señorías. Novamente, este Parlamento vai analizar un tema de vital importancia para a nosa provincia e a situación na que se atopa a continuidade dos postos de traballo da factoría Alcoa na Mariña Lucense. Creo que é innecesario, foi argumentado xa en moitas ocasións, a importancia desta factoría para a nosa provincia. Non en vano foi declarada esencial cando a pandemia, todos recordaremos, a taxada e limitativa listaxe de actividades que tiñan esa condición para o Goberno central. Que a produción de aluminio é básico para a construción, para a alimentación, para a automoción, para a farmacia, a estas alturas xa é indiscutible, pero xa no ámbito provincial que afecta o que representa o 30% do Produto Interior Bruto, pois xa nos debería levar a reflexionar. Pero a realidade de todo isto, máis alá de que moitos asuntos, pois todos os deputados estudian e se amparan en argumentarios, cando falamos de Alcoa, falamos de persoas, falamos de veciños e veciñas, con nomes e apelidos, que neste momento, e non é neste momento,
xa levan demasiado tempo sen ter ningunha certeza. Decisións que afectan pois a súa vida, cando alguén decide mercar un piso, cando alguén decide cambiar o coche, cando planifica incluso os estudios dos seus fillos. Estar constantemente ca espada de Damocles, ca incerteza de que pasará ca continuidade desta factoría, que todos sabemos, ademais, os que coñecemos ben a provincia, que non ten fácil sustitución, pois, indudablemente, deberíanos levar a pensar. E por iso, hoxe, o grupo que represento, que interveño eu, pero podría facelo calquer outro deputado, volve a pedir un esforzo. Volve a pedir un esforzo ao Goberno de España, indiscutiblemente, porque na súa man está, pero tamén volve a pedir un esforzo aos deputados e deputadas que traballamos, en principio, para resolver os problemas dos nosos veciños e veciñas e que seguimos entendendo a política como ese instrumento que permite dar solucións. Efectivamente, rexistramos esta emenda a finais de outubro e dende aquela hai un feito positivo, non? Está convocada a reunión da Comisión de Seguimento para o vindeiro día 9, dai a nosa autoemenda. Pero falta o máis importante, saber quen vai asistir a esa reunión. Demandamos, indudablemente, que esa reunión se produza ao máis alto nivel e que, por conseguinte, os ministros con competencias asistan, como xa manifestou o presidente Rueda a súa vontade de asistir. A verdade é que se poderían decir moitas cousas de por que o Goberno de España, neste caso, se está poñendo de perfil. E, ademais, despois deste fin de semana e todo o que ali vimos, a verdade é que doi o corazón, non? Sobre todo as persoas que nos representaban, que non trouxeran polo menos, xa non digo unha solución, pero polo menos ese compromiso de que os ministros iban a estar nesa reunión da Comisión de Seguimento para poder comprometerse e para poder dar solucións. Pero non é o obxecto de ningún debate. De feito, a ambos grupos, dado que fixeron unha emenda á nosa proposición, enviámoslle un texto para transaccionar. E vaya por diante que a nosa vontade é facelo. Non entendemos por que houve diñeiro para todos. Xa non vou a citar a ir a Europa, que a todo o mundo nos virían episodios francamente tristes da nosa historia democrática dos últimos tempos, para a Telefónica, para, o Arcelor, son algunhas das empresas que recibiron pois multitude de axudas para manter os postos de traballo. Pero que no caso da Alcoa, a verdade é que levamos pois uns episodios moi tristes que a min persoalmente, ademais de preocuparme, me avergonza. Por iso, e buscando precisamente ese consenso, vou a decir o que queremos que se vote hoxe aquí. A proposta de transacción que sometín aos grupos. Unha vez que se convoca esta mesa de seguimento do Pacto de Viabilidade para o vindeiro día 9, pedir a participación na mesma dos titulares dos Ministerios de Industria e Turismo para a Transición Ecolóxica e de Reto Demográfico. Algo básico, absolutamente sorprendente que na emenda que plantea o Partido Socialista en relación a isto, o punto C pon a celebrar no prazo anunciado a mesa de seguimento do Acordo de Viabilidade. Vaya nivel de desconfianza e vaya vergonza de pouco compromiso que lle pide ao Goberno que teña reunión e nin sequera atende as peticións que sabe que o Comité de Empresa trasladou. No punto 2, exixir o compromiso para a consignación dos 74 millóns de euros correspondentes aos mecanismos de compensación de custes e emisión indirectas de CO2 que non percibiu esta empresa entre os anos 18 e 21. Sabemos que aí é complicado que xa os perciba, pero que se aumente a dotación orzamentaria destas axudas ata o máximo legalmente permitido pola normativa europea. No punto 3, autorizar sen máis dilación os parques eólicos de competencia estatal vencellados aos contratos a longo prazo para a produción de enerxía a precios competitivos, as que todos coñecimos como as PPAs, que prevén suministrar a factoría fábrica. Este tamén é un tema onde para pedir disculpas, porque a tramitación destes parques tamén foi un claro exemplo dunha vergonza pública. Articular, e vou ao punto 4, unha liña de axudas públicas e apoios extraordinarios que garanticen o investimento para a modernización da planta, no mesmo sentido que percibiron outras empresas xa declaradas estratégicas polo Estado. Punto 5, modificar o Estatuto do Consumidor Electrointensivo, outro capítulo do esperpento, os compromisos que se asumiu con esa fábrica sobre a literalidade e o texto do Estatuto do Consumidor Electrointensivo. Para que?
para crear figuras de empresas hipereletrointensivas e deseñar mecanismos de apoio específicos ou reforzados para que atendan as necesidades especiais desta figura. Sexto punto, articular unha ininterrumpibilidade que aproveita a capacidade destas industrias para funcionar como colchón nos picos de consumo de enerxía. Engado outros 2 puntos, dado que a raíz da primeira reflexión do Bloque Nacionalista Galego creo que se pode mellorar, que é o punto 7º, estudiar todas as accións legais e institucionais que garantizan os compromisos adquiridos por parte das distintas administracións e de Alcoa, en particular aqueles previstos no acordo de viabilidade ou alternativamente os que se puderan pactar entre a empresa e traballadores no marco do proceso de negociación. E o punto 8º, para o caso de que todas estas accións anteriores sexan insuficientes, activar a intervención pública temporal e instrumental de Alcoa para garantir a continuidade da actividade e o mantemento de todos os postos de traballo en San Cibrao, incluído os das auxiliares. Eu creo que é un texto traballado, que recolle todas as sensibilidades. É indudable que a emenda do Bloque Nacionalista Galego iba con moitísimo máis compromiso que a do Partido Socialista, pero aquí, insisto, non é un tema de argumentario. Creo que nas nosas mans podemos facer moitísimo máis. Nós, evidentemente, no Goberno de España, como ben saben, estamos na oposición, pero o Partido Socialista pois sentouse e aplaudeu este domingo cousas moi indignas de aplauso, e creo que era un escenario perfecto. Eu agardo que agora a persoa que represente o grupo poida tranquilizarnos e dicir que, ademais desa viaxe para aplaudir a Griñán, neste momento trouxe un compromiso para a Mariña. E respecto ao Bloque Nacionalista Galego, que tamén moito hai que dicir dos compromisos que asumiron e non se cumpliron, creo que tamén pido, creo que pola nosa parte fíxose un esforzo, igual que se fixo recentemente os nosos compañeiros e compañeiras no Senado. Creo que é importante que o Parlamento acade acordos de unanimidade e mande unha voz clara e contundente, o que decimos sempre, que esta provincia, neste caso os traballadores e traballadoras da Alcoa, non queren ser máis que ninguén, pero tampouco están dispostos a ser menos. E nas nosas mans está. Por iso, apelo, despois dun traballo, eu creo que riguroso, que contempla todos os escenarios e todas as posibilidades, e incluindo ese compromiso garantista do artigo 8, a que apoien esa moción. Non lle estarán dicindo que non ao Partido Popular. Estaránlle dicindo que non, indudablemente, a moitas familias que directa ou indirectamente siguen vendo con preocupación cada noticia que sae sobre a factoría de Alcoa. E siguen esperando certezas, compromisos e contundencias do Goberno de España. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Méndez. Grazas, presidente. Moi bons días a todos e a todas. Vexo, señora Candia, que foi vostede comedida, non se meteu moito no Congreso noso de Sevilla, nin aludeu moito a esa corrupción e a eses temas que ahora tanto esgrimen, porque, claro, vostede como parte tamén principal de todos os procesos onde nos vimos implicados moitos socialistas de Lugo e de Galicia en xeral, ten moito máis que calar do que falar. E a importancia que ten a Alcoa na Mariña é indiscutible. O complexo industrial de Alcoa, con máis de 1.000 traballadores e con máis de 500 que forman parte das empresas auxiliares, é o principal motor económico e social da Mariña dende hai casi medio século. Non só ten importancia nos traballadores activos, que son sempre nos que nos centramos en primeira instancia, senón que tamén nos propios xubilados de Alcoa. O propio Concello de Cervo estás a converter, por falta de oportunidades en outros campos, estás a converter en un concello dormitorio de xubilados de Alcoa, con un poder adquisitivo medio alto, o cual tamén contribuye a incentivar a economía circular e de proximidade no propio Concello e na Mariña. A implantación da empresa en aqueles anos 70 fixo que moita xente non tuvera que marchar da Mariña.
fixo que moita xente tuvera outras oportunidades máis aló das que lle ofrecía o mar. Veu xente de outros lugares, de Asturias, de Andalucía, de Castela e León, e tamén houve moita xente que puido retornar. Eso que vostedes tanto predican e pouco practican e pouco fan para realmente buscar ese retorno. E falo con coñecemento de causa porque meus pais foron eses emigrantes retornados que gracias ás oportunidades que se abrían en ese concello, na Mariña, puideron vir de Suíza e implantarse ali para poder traballar. E para poder ter oportunidades que xeraba a propia planta de Alcoa fora do que son os traballadores en sí. Alcoa en este momento Inespal en aquel momento, que era unha empresa pública e que foi privatizada por Aznar. Así, a modo de recordatorio, porque ahora todos nos damos golpes no peito defendendo esa empresa e que temos que loitar con ela, pero resulta que o Partido Popular a privatizou no seu día e hai que recordalo tamén para que non se lles olvide. E Alcoa xera un ecosistema económico que vai máis aló da propia fábrica. Xera postos de traballo en escolas, en centros de saúde, no hospital, no sector servicios. Evidentemente, estes se viron tamén todos beneficiados polo efecto tractor da propia fábrica. Polo tanto, sabemos moi ben da importancia da mesma. E mire, nós o pasado mes de xullo, o PSDG mantiñamos unha reunión co comité de empresa, facíamola nas instalacións da fábrica, donde o noso portavoz, o señor Gómez Besteiro, se comprometía a seguir facendo un seguimento e a seguir traballando para darlle viabilidade a esa empresa. E o facíamos unha vez pasadas as eleccións autonómicas e o facíamos sin un horizonte de novas citas electorales, porque para o Partido Socialista o importante son os traballadores. E nós estábamos cos traballadores antes das eleccións, pero tamén seguimos estando agora, despois das eleccións. E o Partido Popular, que estuvo por ali recentemente para presentar unha iniciativa que levou ao Congreso, nin se acercaron pola fábrica, se quedaron a escasos kilómetros nunha cafetería e ali fixeron ese anuncio e non tuveron nin a decencia de acercarse á propia fábrica para facer esa presentación in situ. Por certo, iniciativa que se rexistrou 2 días despois da súa, señora Candia, e nada ten que ver co que solicita vostede aquí. Eu creo que lle fixeron unha emenda os seus a proposta que vostede rexistrou aquí. Ou incluso se pode decir que os seus compañeros de partido lle fixeron unha emenda á totalidade á presidenta do Partido Popular en Lugo, porque eu creo que a proposta que vostede presenta hoxe aquí non lla votarían nin os seus compañeiros en Madrid. O PP aquí sí que están de acordo, gustalles moito falar da suposta incompetencia dos ministerios de Industria e de Transición Ecolóxica. Non se cansan en reiterar que se axilicen os parques eólicos dependentes do Goberno Central. Pero se esquecen sempre de mencionar que a Xunta de Galicia enviou a documentación ao Ministerio o mismo día do fito do día da declaración do impacto ambiental, o cal evidentemente fai imposible cumprir así os prazos. E así temos que tachar alguén de incompetente ese o Partido Popular da Xunta de Galicia. Con todo iso, o goberno de Pedro Sánchez, este que tanto denostan, pero que gracias ao goberno socialista a fábrica ten e terá viabilidade, modificouse o Real Decreto 1183 do acceso á conexión á rede eléctrica precisamente para atender a singularidade dos parques eólicos da Mariña que están ahora mismo en tramitación no Miteco e que seguen adiante e que son tan importantes para o consumo enerxético da Alcoa e que con esta modificación se lle dará prioridade a eses parques eólicos no futuro na subasta eléctrica que sairán pronto, señora Candia, sairán pronto, para solventar a desidia do Partido Popular. E o Goberno segue a traballar en este tema e segue a falar e a ter conversas para satisfacer as necesidades das empresas das electrointensivas. Por certo, o estatuto deste que tanto queren falar agora e mellorar, este estatuto foi posto en marcha polo Partido Socialista tamén, señora Candia, polo Partido Socialista, que despois olvídanse deles. E o aluminio sigue sendo un sector estratéxico
para España e para o Goberno de España. E se está nun momento de abrirse novos horizontes ao respecto, que casualidade que vostedes traigan aquí en Madrid unha iniciativa para falar destes temas e que incluso tuveron que autoemendarse porque a mellor resulta que ao final a cousa vai máis rápido do que vostedes incluso preveían. Eso sí, exixindo sempre ao Goberno central e nunca á empresa, a pesar de estar incumplindo os acordos cos que chegou cos propios traballadores, facendo os traballadores un esforzo importantísimo para chegar a acordos con a finalidade de buscar a continuidade da fábrica. E a empresa non está a cumprir coa posta en marcha das cubas, onde só están postas en marcha 32 das máis de 500 existentes, onde non está a cumprir co forno de ánodos e, polo tanto, non fai viable a empresa, pero vostedes só exixen o Goberno central. Se olvidan, como digo, de exixir os cumprimentos á empresa que hai que seguir exixíndolles. E agora, Alcoa pecha un preacordo con outra empresa, con Ignis, donde dá unha nova viraxe á situación, donde no día de onte lle trasladaban ao Comité de Empresa a folla de ruta que pretende seguir e donde están a traballar para manter a empresa. Nós seguiremos a pedir o cumprimento do acordo que asignen os traballadores e que se chegue de acordo cos traballadores, porque dende o PSDG hoxe, onte, mañá, seguiremos ao lado dos traballadores. Pero para que vexan que nós si temos vontade de chegar a acordos, por iso presentamos esa emenda, incluso unha emenda onde nós tamén lle pedimos ao Goberno central, porque independentemente quen goberne cada institución, nós estamos para a búsqueda de solucións e, polo tanto, tamén lle pedimos ao Goberno central. E vostede agora nos dice aquí que fai unha proposta de transición que resulta que o seu máis 3 puntos do bloque, da nosa emenda nada. E nós non podemos votar a súa proposta a favor porque nós non podemos pedir imposibles, por non decir ilegalidades, porque como vostede saberá, hai sentencias e non se pode pagar con carácter retroactivo en ese punto número 2, senón, podelle preguntar vostede incluso aos seus eurodiputados. E dai a nosa proposta de ampliar as axudas para consumidores electrointensivos, incrementando a dotación orzamentaria dentro do límite do 25% dos ingresos de dereitos de emisión de CO2, conforme permitido pola Directiva Europea en esa directriz do 2018/400. Remate, por favor. Finalizo, presidente. Por certo, tal e como está a pedir o Partido Popular en Madrid en esa emenda á totalidade que decía que lle facían, señora Candia. Polo tanto, vostedes están pedindo unha cousa en Madrid, outra aquí, e a única intención que teñen é de confrontar, como sempre, co Goberno central, non de buscar solucións para os traballadores e as traballadoras da Alcoa, auxiliares e todo o que se move no ecosistema económico de Alcoa, que é o seu obxectivo. Nada máis, moitas gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Castro García. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Pois, ainda menos mal que emendamos, porque parece que mellorou bastante a cousa, porque se lemos a iniciativa inicial, parece que os dirixentes e as dirixentes da Alcoa son todos uns anxiños e uns seres de luz que nada mal fixeron, que non puxeron en jaque a comarca da Mariña, e como se non incumprisen unha e outra vez o asinado, e sígueno a incumprir, non. Mostrando, evidentemente, a súa mala fe dun xento continuo, esta semana tamén, a seguinte seguirán o facer, e por iso eu creo que había que concretar certas cousas e certas obrigas, sabendo tamén quen é a parte que fai o mal e cal non. Pero tamén temos que facer, quizáis, unha reflexión, sobre todo cando se ve unha iniciativa no que só lle reclamaba inicialmente o Estado, con todas as da lei e con todo a xustiza, pero sobre todo que incluía as peticións da empresa. Por iso é cando temos que reflexionar se nos temos que poñer do lado da empresa, eu creo que é obvio, ou dos traballadores e traballadoras.
porque Alcoa, sinceramente, creo que ten o poder suficiente, e leva demostrando moito tempo, como para que o Partido Popular lle tivese que axudar nalgo. E digo isto porque cada quen ten que decidir a quen quere axudar, se quere axudar a empresa ou os traballadores. E digo isto porque hai ben pouco despedíanse traballadores e traballadoras das auxiliares e nese momento houve partidos políticos que non dixeron nadiña. Entón, hai que baremar un pouco o que se lle dá importancia. Dito isto, hai evidencias que a actuación do goberno estatal é indefendible durante moitos momentos, evidentemente. E ten máis vergonzas que tapar que outra cousa. Comezando por non levar a cabo a intervención temporal que votaron aquí, que votaron no Congreso, que votaron nas Deputacións e que votaron nos Concellos. É dicir, non cumpliron o acordado. Faltaron a palabra aos traballadores. E tardan en responder. Acuden só unhas poucas xuntanzas. E, sobre todo, pero aquí tamén a Xunta, non obrigan a Alcoa a cumprir o asinado. Cando os acordos se decidiron nunha mesa onde estaban todos, as administracións, os sindicatos, a empresa, entón para que sirven, para que están as administracións públicas. Porque eu teño que facerlle unha pregunta aos señores e señoras do Partido Popular, sen malicia, sinceramente, porque creo que é bastante obvia. Vostedes a día de hoxe creenlle algo a Alcoa? Creen na súa palabra? Creen que teñen boa vontade? Despois de todo mostrado nestes máis de 4 anos, parecelles ben que agora Alcoa recentemente diga que o forno de Ánados, principal inversión para a súa continuidade que ia estar para 2025, xa non vai a chegar hasta o 28, comezar a construírse e dicir que ata 2030 nada, porque diso tampouco se falou. Aquí hai que ver onde se pon o énfase. E ao final dio ben claro o comité de empresa. Alcoa o único que quere é ter acceso aos cartos e logo xa pois a ver que fai cos traballadores e traballadoras. Non se pode asinar un acordo en febreiro e en novembro a propia empresa, a propia multinacional que ten o oligopolio do aluminio mundial, dicir que non ter cartos para facer esas inversións e que ninguén yo cree. O que está claro é que non podemos defender a xente que quere despedir a mariñáns e mariñás directamente. E isto non é unha suposición. Isto dixo abertamente a empresa, que hai que dicir que aí non lle mentiu a ninguén. O Estado, por suposto, ten que obrigarlle a facelo, como xa dixen, pero a Xunta tamén, e por iso incluímos moitos acordos na nosa emenda que lle den, pois que inclúan a Xunta nas obrigas que como goberno galego pois ten que levar a cabo. Pero tamén, como dixemos, por nós non vai ser, incluímos outras solucións de menos relevancia que a intervención, pero que axudarían, como o Estatuto do Consumidor Electrointensivo, crear a figura das empresas hiperelectrointensivas, a articular o factor da interrumpibilidade e a modificación da factura eléctrica para eliminar as peaxes e cargos asociados ao transporte pola proximidade dos centros de consumo aos centros de produción. Falamos tamén do caso das PPAs. Sigo preguntando aquí ás señorías do Partido Popular que vai ocorrer con esas PPAs se Alcoa ao final non se queda na Mariña. É unha pregunta que leva en riba desta atril moito tempo e que sigue sen responderse nin por parte da Xunta nin por parte do Estado, evidentemente, porque ao final o mellor non vai a resultar que sexa un negocio perfecto. Pero introducimos todas estas medidas cun afán constructivo para facilitar o máis importante, que é que se manteñen os postos de traballo. Xa non vamos repetilo, supoñen 1/3 do PIB da provincia de Lugo, xa non digamos na comarca da Mariña. Pero o máis importante, se se quixese rematar directamente co sufrimento e levaríamos aforrados máis de 4 anos, o que se faría sería a intervención pública, temporal ou non. E votouse aquí a favor, e votaron en todos os concellos da Mariña, todos os grupos, e votouse no Congreso, e votouse nas Deputacións, e ao final non se levou a cabo, pero tampouco se levou a cabo e a Xunta aquí tampouco quixo participar. Ben, como fan outros países, cos seus sectores principais produtivos, pois interveñen empresas, e non pasa nada. Non pasa absolutamente nada. Fan gobernos de distintas cores, porque saben que cando producen produtos de relevancia, como pode ser aluminio neste caso, deben estar controlados polas administracións públicas para que, por exemplo, ocórreseme non chega unha empresa americana que, por certo, hai que facer sempre este inciso, vostedes privatizaron en 1997 co señor Aznar
e se non houvese esa privatización, o mellor este problema non existía, pero, como decía, para que non chegue de repente unha empresa americana e diga que quere deixar a máis de 1000 persoas na rúa porque lle convén económicamente. E isto fan os gobernos de todas as cores, gobernos dos que estamos dende o BNG afastadísimos, se fan en Europa porque nin o marco normativo galego, nin o marco normativo estatal, nin o marco normativo da Unión Europea impiden a intervención pública dunha industria considerada estratégica, e dá esa casualidade que a Alcoa está considerada estratégica. E aquí ten que intervir o Estado, pero a Xunta tamén pode e debe facelo para ter control do futuro da mesma, para que as políticas industriais, en definitiva, se decidan en base ás necesidades dun país e non en base ás necesidades dunha empresa, do seu beneficio económico. Remato e co fin con esta intención de chegar a un acordo, porque estamos a falar dun tema importante, queda claro, os traballadores e as traballadoras teñeno claro, todos os sindicatos teñeno claro, o comité de empresa teñeno claro, que a solución é a que berran e corean todos os traballadores e traballadoras nas manifestacións e concentracións, tamén nas que acuden membros do Partido Popular. A pregunta é se vostedes tamén as corean ou se fan playback. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Candia. A ver si, moitas gracias, presidente, a ver se me dá tempo nos 3 minutos, porque se me fixeron moitas preguntas e, a verdad, tamén moitas provocacións. Decía vostede, señor Castro, de que lado está. Eu creo que aquí debemos decir alto e claro que o Grupo Parlamentario do Partido Popular, indudablemente, está ao lado dos traballadores, pero tamén estamos ao lado das empresas. Hoxe en día parece que invertir e crear emprego é un acto delictivo para algunhas forzas políticas. E si, apoiamos as empresas. Estamos moi orgullosos de que as empresas invirtan en Galicia. E facíame tamén outra pregunta. A quen creían? A quen creíamos? Mire, eu non sei se podemos darlle credibilidade a todo o que dice Alcoa ou non. Eu o que si sei é que a quen non se lle pode dar credibilidade ao Bloque Nacionalista Galego. E voume dirixir a usted. Vostede tomou posesión no ano 20, aí arriba como deputado máis novo, e visteu a chaqueta de Alcoa. Puxo aí ese día na volveu a poñer, porque era pa foto. Era pa foto, sabe? Si fose unha gala de los Oscars, sería un gran nominado. Por que lle digo isto? Non pola chaqueta, que hasta me gustou o xesto, non? E sentime, porque a min todas estas cousas, indudablemente, como lle dixen, este tema chégame fondo. Pero é que resulta que cando sacou a chaqueta e se puxo a traballar polo que lle pagan, non por actuar, vemos o seu pacto PSOE-BNG no ano 20, e dende logo dunha maneira moi insuficiente, pero sí, buscamos, hai que buscar, pero buscamos e aparece, efectivamente, que se convoque a mesa de traballo da Alcoa. Amigo, pero vamos ao ano 23 e busque usted por donde queira. Busque usted por onde queira, que vostede sí que lle faltou a palabra porque non lle cumpleu o goberno do Estado e apoiou a Pedro Sánchez ignorando totalmente a 7.000 persoas que dependen da Alcoa. Home, e ante este contexto, que donde hai papeles calan barbas, hai que ter moi pouca vergonza para vir poñerlle deberes á Xunta de Galicia. Non teñen vergonza no tema de Alcoa, indudablemente. Moita actuación, moito teatro, pero a hora da verdade, pacto do 23, a continuidade sen garantizar e ustedes nin o citan. Bueno, e agora tiña moitas máis cousas que decir, pero é que, se non contesto ao Partido Socialista, eu sei que hoxe a señora Méndez tuvo un papel difícil, porque, además, vostede é dali, eu creo que cando chegue e diga que non está de acordo co que eu aquí leín, pois terá que dar algunha explicación. Home, que me diga que o Estatuto Electrointensivo o aprobou o Partido Socialista, pero vamos a ver, os señores Gonzalo Caballero, acórdanse del, acórdanse. Nunca pensei dicir isto, pero casi o voto de menos, porque polo menos traía as cousas preparadas. Bueno, pois o señor Gonzalo Caballero traslada o 5 de febreiro do 20 ao Comité de Empresa, tranquilidade, o Goberno vai aprobar o Estatuto Electrointensivo. Un estatuto
que non aportaba absolutamente, de feito, por eso estamos debatindo isto. E aquí só caben dúas cousas. Ou foi sin lelo, malo, ou foi lendo e engañou, peor. E con el estaban todos os alcaldes da Mariña, e vostede seguro que tamén estaba de acordo. Bueno, pero que veo outro teatro, porque aquí, a verdade, dicíame vostede, non me falou do Congreso, non, porque non viña aquí a falar de política. Viña a falar de 8 medidas que necesita escoitar os traballadores e traballadoras da Alcoa. Claro, vostede descoloquei o tema porque viña preparado que fora a falar de Griñán e de toda esa corrupción e de todo iso que honestamente me causa, vamos, absolutamente asco, con palabras claras, Dito isto, vamos á segunda actuación do señor Besteiro. Dice a señora Méndez, non se preocupe que xa aprobou un Real Decreto Lei que isto vai estar garantizado. Bueno, primeiro intentaron confundir dicindo que a Xunta non enviara os informes favorables para dar a autorización de impacto ambiental favorable. Tuvemos que demostrar que era mentira. E si, efectivamente, aprobouse nun Real Decreto Lei que se otorgará unha puntuación adicional a aqueles proxectos que dispoñan de declaración de impacto ambiental favorable e non dispoñan de permiso de acceso ou conexión, porque non tuveron a día en tempo. Sabe de que data é isto? Do 23 de diciembre do 23. E dice usted que non foron as eleccións. Home, por favor, un pouco de vergonza. Besteiro traslada a los trabajadores da Alcoa al candidato a la PSOE de la Xunta al 24, que está solucionado po ano 24. Estamos neste momento ca mesma incerteza, ca mesma incertidumbre. Claro, dos parques eólicos o BNG tampouco falou moito porque, ben saben, aquí piden que se autoricen para as PPAs e salen daqui e collen a pancarta e poñense en contra de todos os parques eólicos que se planifiquen na nosa comunidade autónoma. Dito isto, emendas. Eu fixen unha proposta de transacción. Expliqueina e prácticamente consumeu a miña primeira intervención, a súa lectura, porque me parece que está moi traballada e que se fixo con absoluto interés de chegar a un acordo. Agardo que poidamos ser capaces de facelo. Non teño ningún inconveniente en matizar o que decía a señora Méndez das axudas dos 24 millóns do CO2. Non teño ningún inconveniente. Se non é así, pois indudablemente manteremos a nosa proposta. Gracias. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co fin de materializar a transferencia competencial e traspaso efectivo de funcións e medios en materia dos servicios meteorolóxicos e estudios oceanográficos. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bo día. Ben, o modelo territorial de España é unha das cuestións centrais do debate político público a nivel nacional nestes momentos. Neste contexto, Galicia vai seguir facendo unha posición firme de defensa dos seus intereses como comunidade autónoma. Como dixemos na campaña electoral, sen hipotecas, nin mediacións, nin obediencias máis alá das que se lle debe ao pobo galego. Galicia defende a súa dignidade fronte aos que pretenden erosionar a igualdade entre todos os españois e o Partido Popular de Galicia defende que as institucións autonómicas sexan reivindicativas co Goberno de España e que entendan a lealdade como unha forma de exixir o que as galegas e galegos lles corresponde. Por iso, como nos comprometemos a través do noso programa electoral nesta legislatura, seguimos afondando no autogoberno. Se alguén non o coñece, este é o noso programa electoral. Sí, un chiste para vostedes, señorías, logo falaremos do seu e das súas cousas, non?
Ben, pois como decía, está recollido no programa electoral do Partido Popular de Galicia, que gañou as eleccións e, por tanto, está avalado por todos os galegos e galegas que nos votaron, pero nos gobernamos para eses e tamén para os que non nos votaron. E seguimos insistindo na ampliación do noso teito competencial naquelas materias que son de especial interese para Galicia, co obxectivo de mellorar a xestión. Falamos da titularidade da autoestrada AP9, da xestión do litoral ou da xestión do ingreso mínimo vital, por poñer algún exemplo. E hoxe imos falar, en concreto, das competencias en materia de servizos meteorolóxicos e de investigación oceanográfica. Os últimos acontecementos ocorridos no territorio español por fenómenos meteorolóxicos adversos, así como os que ocorren habitualmente en Galicia, poñen de manifesto a importancia de ter información precisa sobre os cambios meteorolóxicos, ademais da potestade de poder activar alarmas baseándose na proximidade dos servizos e a precisión aportada pola experiencia. Así, entra en xogo Meteo Galicia, encargada dos servicios meteorolóxicos en Galicia, tamén coñecida como Unidade de Observación e Predición Meteorolóxica de Galicia. Meteo Galicia é unha unidade creada hai 24 anos, dependente da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Como dixo o presidente Rueda nunha visita reciente á súa sede, estamos especialmente orgullosos dos nosos servicios meteorolóxicos. Meteo Galicia é unha entidade científica de referencia a nivel europeo que ofrece cada día información precisa, rigurosa e de calidade ao conxunto da cidadanía. Unha unidade que conta con ferramentas e recursos necesarios para predecir e anticiparse a posibles efectos adversos dos diferentes problemas meteorolóxicos. Os servicios de meteoroloxía son decisivos, entre outras moitas cousas, na situación de alertas. É o instrumento empregado na toma de decisión na xestión das emerxencias e tamén no día a día para o desenvolvemento da actividade cotiá dos tres sectores productivos, xa sexa o primario, o secundario ou o sector servizos. Tamén tendo en conta que somos unha comunidade autónoma con máis quilómetros de costa e de litoral, o noso servizo ten especial incidencia na costa, no noso mar e na xente que vive del. Polo tanto, o control terrestre no mar das condicións do tempo é absolutamente decisivo. Decisivo para a seguridade das persoas e tamén decisivo para as empresas, o noso patrimonio e tamén, como non, para as nosas infraestructuras. Na Constitución española establécese como competencia exclusiva do Estado o servizo meteorolóxico, pero isto non é inconvinte para que Galicia reciba a súa transferencia. No Estatuto de Autonomía de Galicia existe unha previsión sobre as restantes materias que, con ese carácter e mediante lei orgánica, sexan transferidos polo Estado. Polo tanto, se o Goberno central fai o que nunca adoita facer, ceder, hai marco legal para dita transferencia. Sen desprezar en absoluto o traballo da AEMET e sempre dende a coordinación, reclamamos a xestión das competencias para que as alertas meteorolóxicas se poidan dar dende Galicia e para os galegos. A día de hoxe, o nivel de calidade, precisión e infraestructura de Meteo Galicia fainos merecentes diso. Queremos ser máis exactos e precisos, nada máis, á hora de notificar episodios adversos. Meteo Galicia conta con 160 estacións meteorolóxicas en toda a nosa comunidade, fronte ás 52 da Axencia Estatal de Meteoroloxía. Meteo Galicia conta cun conxunto de equipamentos e cun radar que ofrecen datos sobre a situación en cada zona cada 10 minutos. Ademais, a Xunta vai reforzar o vindeiro ano o programa de actuación ante efectos adversos co uso, entre outras ferramentas, da intelixencia artificial. Do mesmo xeito, queremos que a investigación oceanográfica non se decida dende un despacho no Paseo da Castellana. Somos a principal potencia pesqueira de España e de Europa. É lóxico ter a capacidade de emitir informes e facer estudos e non que os teña que facer o Goberno central. Sobre todo para que non ocurran
cousas como o veto á pesca de fondo, consumada na Unión Europea, ou os cambios continuos na cota de pesca, aos que algúns que se reían agora tamén apoiaron contundentemente na Comisión Europea. Porque, señorías, non ten sentido que territorios sen mar opinen sobre o noso mar. Ao igual que ocorre coas políticas de protección ao lobo, queremos, dende a proximidade, minimizar as consecuencias e, por iso, a transferencia das competencias é unha prioridade. Presentamos hoxe unha iniciativa na que pedimos algo que xa levamos pedindo hai tempo, algo que a Xunta de Galicia está pedindo, que é solicitar a transferencia da competencia dos servizos de meteoroloxía, estudos oceanográficos e iniciar os trámites para establecer un marco normativo propio. E tamén solicitar o traspaso efectivo das funcións, medios financeiros e materiais relativos á competencia dos servizos de meteoroloxía e estudos oceanográficos. Máis nada e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Balde. Bos días, presidente, demais diputados e diputadas. Ben, xa supoñíamos que esta iniciativa do Partido Popular tiña o seu orixen na situación que pasou no Levante español. No Levante, non só en Valencia, sino en todas as zonas de Murcia, Valencia e Andalucía. Sobre todo por esta cuestión, digamos, de intentar, de algún modo, desviar responsabilidades hacia a AEMET. A AEMET, precisamente deste episodio, o que se pode sacar como conclusión é que a AEMET cumpliu efectivamente con súa responsabilidade, que foi avisar con tempo, con 4 días de antelación. Avisos que eran para Valencia, para a Comunidade Valenciana, para a Comunidade Murciana, para Castela e León e tamén para Andalucía. Por lo tanto, é un sistema integral de avisos para todas as comunidades. Unhas comunidades actuaron eficientemente, outras comunidades pois esperaron hasta as 8 da tarde para lanzar un aviso, digamos, de situacións problemáticas. Por certo, na mesma comunidade valenciana hubo institucións como foi a Universidade de Valencia que xa o día anterior, o día 28, comunicou o cese das aulas na toda a universidade e ese mesmo día 29 ás 12 da mañán pechou todas as actividades universitarias. Por lo tanto, con previsión, que é o que teñen que ter as responsables das emerxencias. A AEMET o único que fai é avisos que en este momento claramente se demostraron que eran efectivos e eficientes. Pero hai unha cuestión que creo que é importante. O Partido Popular trae aquí, digamos, a posibilidade de crear un servicio propio de meteorolóxico e oceanográfico. O oceanográfico, na súa proposición por escrito, só aparecía no término final, pero non na exposición de motivos. Pero ahora nos mete tamén as competencias oceanográficas. Pero vamos a empezar polas meteorolóxicas. A Xunta de Galicia ten en este momento a posibilidade de crear o seu propio servicio. Por certo, en España xa existen 2 servicios autonómicos recoñecidos como servicios. O ten Cataluña e o ten o País Vasco. Ninguna das dúas ten transferidas as competencias meteorolóxicas. Por qué? Porque saben perfectamente que a AEMET ten que facer digamos, o seguimento meteorolóxico de todo o Estado español. Pero iso non é óbice para que algunha comunidade autónoma que queira poda desenvolver e desenrolar o seu propio servicio, digamos, meteorolóxico. E repito, Cataluña, por poñer un exemplo, ten no seu estatuto as competencias exclusivas en meteoroloxía e, sin embargo, no momento de crear o Instituto de Meteoroloxía Catalán, dice que desenvolverá as competencias exclusivas sin perxuízo de que as competencias estatales na totalidade do territorio estatal corresponden a AEMET. Por lo tanto, poden coexistir. De feito, a AEMET ten nos seus estatutos a posibilidade de colaborar con esos institutos ou con esos servicios meteorolóxicos galegos. Por lo tanto, terá o apoio do Partido Socialista para desenvolver ese servicio. Se o queren facer é transformar Meteo Galicia, que como vostede dice funciona adecuadamente, en un servicio
real, un servicio da propia Xunta de Galicia, donde estén, entre outras cousas, os traballadores e as traballadoras adecuadamente incluídos dentro da estrutura da comunidade autónoma. Como fai, repito, tanto Andalucía como fai o País Vasco. Por certo, en este momento, a Meteo Galicia se emite avisos que son consultados, exactamente igual que os da EMET se poden consultar. Pero hai unha cuestión importante. Vostedes plantexan aquí a posibilidade de que parte dos recursos de AEMET, se supón que os recursos de AEMET que están aquí en Galicia, se transfiran á Xunta de Galicia. Eso é técnicamente imposible. Por qué? Porque os recursos de AEMET, os radares, os sistemas de detección de rayos, todas as estruturas que ten AEMET funcionan en rede, pero non só en rede nacional ou estatal, sino que tamén en redes internacionales, de forma que os datos que se obteñen aquí non só quedan en AEMET España, sino que pasan a estruturas europeas e estruturas mundiales, onde se rexistra en tempo real, se rexistran os datos. E, por lo tanto, non é posible ese fraccionamento. Pero, repito, se a Xunta de Galicia quere ter ese servicio, mañán mismo pode poñelo. Por qué? Porque non necesita esas competencias. Porque esas competencias simplemente ten que ver como é a posibilidade de que teña un marco legal para facelo. E, por lo tanto, non é incompatible con que a EMET teña esas competencias xerales. E respecto a dos institutos, vostedes o que plantexan é que os institutos oceanográficos de Coruña e de Vigo se transfiran á Xunta de Galicia. Eso é unha verdadeira, científicamente, é unha verdadeira perda de posibilidades e de potenciación. Por qué? Que buque oceanográfico se vai asignar a esos dous institutos oceanográficos? Porque os buques oceanográficos non están asignados a un solo instituto oceanográfico. Traballan tamén en rede para todos os institutos. E, por outro lado, hai que ter unha cuestión importante. Para o tema das cuotas non valen calquer informe. Non valen, como vostede sabe, os informes realizados por entidades locales, regionales ou autonómicas, sino que teñen que ser a través de institucións, de investigacións e de organismos recoñecidos e certificados para facer esos estudios e que, polo tanto, esos son os que irán á Unión Europea e transmitirán esos datos. Polo tanto, creo que en este caso concreto a reducción, recuperación de esas competencias de investigaciones oceanográficas o que iban a traer era perda de posibilidades, perda de capacidade de decisión. Por certo, os institutos oceanográficos que están aquí en Galicia xa traballan para os temas de interés para a pesca e a acuicultura e o marisqueo de Galicia, porque é o que fan, o seguimento precisamente desas situacións. Pero teñen a posibilidade de traballar con estruturas internacionales e, por tanto, que os seus informes teñan validez científica. Por tanto, competencias, por suposto, autogoberno, todo o que sexa. O Partido Socialista apoiará sempre eso. Pero o primeiro que ten que facer, digamos, uso do seu autogoberno, da súa competencia é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, en este tema, é moi amiga de poñer deberes aos demais, de incluso de utilizar, en algúns casos, estas cuestións de enfrentamento institucional hacia outro goberno, nomeadamente como non o goberno central. E aquí ten vías de traballo, vías para facelo, para exercer o seu propio autogoberno. Pois adiante, Xunta de Galicia, lexisle. Por certo, onte a propia conselleira xa nos dixo que sí ou sí van a lexislar. Pois adiante, fagan esa transformación de Meteo Galicia en un servicio meteorolóxico de Galicia e, polo tanto, teñen a posibilidade e teñen as competencias para facelo, pero non en detrimento das competencias exclusivas a nivel estatal que pola Constitución ten a EMET, que, por certo, as está cumprindo e está cumprindo moi adecuadamente. Por tanto, animalos a que, efectivamente, saquen adiante este servicio galego, pero sin necesidade de retirar competencias a EMET. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Bueno. Sei que tiño que emenda o bloque. Bueno,
Gracias, presidente. Saludos. Vamos a apoiar a postura do Partido Popular. Compartimos os argumentos da súa moción. Penso que o que dixo o señor Julio Abalde non entra tampouco en competencia, porque se a EMET otorga datos e información a todos os países do mundo, pois tamén se pode dar ese servicio potencial que se pode crear en Galicia pois para levar a cabo os obxectivos dos que se falan, non? A EMET pode permanecer e suministrar todos esos datos precisos, como a suministra, pois, según acaba de dicir o señor portavoz do PSOE, a todos os países do mundo, como é normal, porque a meteoroloxía, os datos non solamente deben ser os do entorno inmediato, debemos conocer no maior amplio espectro xeográfico posible esas medicións e así se fai a nivel científico. Se a IMET permanece en Galicia, lóxicamente, esta lei orgánica de transferencia das competencias pois debería ir acompañada de cuartos, de recursos, de medios humanos e de medios técnicos, sin estorbar a EMET, pero claro, a capacidade decisoria de, digamos, de formalizar estados de alerta, etcétera, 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 pois podería telo esa entidade galega. Eu penso que esta moción vai a salir adiante, porque, bueno, o Partido Popular a propón, a postura do Partido do Bloque Nacionalista Galega neste sentido é suficientemente coñecida, entonces, bueno, eu vería como unha proba de lume por parte sobre todo por parte do Bloque Nacionalista Galego, chegado o caso, pois presionar en Madrid ao goberno do Partido Socialista, facer pinza co Partido Popular para facer valer pois o seu peso específico nese goberno para sacar cando menos adiante pois esta transferencia de competencias das que estamos falando, que é importante por todos os motivos que se dicen na moción do Partido Popular. Nada máis, gracias. Gracias, señor Ojea. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Moi bo día. A verdade é que nos parece un atrevemento que o Partido Popular veña aquí a demandar a transferencia de servizos meteorolóxicos cando é responsable de que Galiza non teña esta competencia a estas alturas. É o principal responsable o Partido Popular. E agora presenta de maneira absolutamente oportunista esta iniciativa nun contexto dramático e, ademais, utilizando unha treta propia do manual de filibusterismo parlamentario do Partido Popular, que o presentaron por urxencia para que viñese este pleno para intentar neutralizar a proposición de lei de transferencia que está tramitando o BNG, e por iso nos vimos tamén obrigados a traer unha PNL que se vai debater despois, para deixar as cousas claras, para que se retraten ou para que se retracten de todo o que vetaron ata agora, porque ata agora vostedes votaron sistemáticamente en contra da transferencia das competencias pola vía da proposición de lei de transferencia. E non unha, senón dúas veces, señora Prado, en 2014 e en 2021, e despois tamén a unha PNL onde pedíamos outras transferencias máis. Por certo, a de meteoroloxía e a oceanografía, señora Abalde, que foi apoiada tamén en numerosas ocasións polo Partido Socialista. Vostedes parece que van para atrás. Miren, sabe que argumento utilizou, señora Prado, o seu portavoz daquela no ano 2014, agora condenado ao ostracismo no Congreso dos Deputados? Sabe o que dixo neste pleno? A realidade é que os principais traspasos do Estado están, en certa medida, esgotados. Fin de la cita. Está todo dito. Vostedes vetaron as transferencias, gobernaron durante 6 anos continuados, 2012-2018, co señor Rajoy, e non conseguiron ni unha soa transferencia. Por lo tanto, non veñan aquí a dar ningunha lección. E, ademais, vostedes saben que este acordo que se pretende tomar agora non ten absolutamente ningunha validez.
non ten ningún percorrido, é unha declaración de intencións que queda ben, ese ten todo o apoio, pero había establecida na Constitución, que se van celebrar vostedes dentro duns días. Temos que explicar a vostedes o que di a Constitución. Di no artigo 152 que había para conseguir esta transferencia, que é unha competencia que a Constitución lle asigna ao Goberno Central, é a proposición de lei orgánica de transferencia das competencias que nós temos registrada e que se vai votar de novo dentro dunhas semanas e veremos aí o que van facer vostedes. E tamén na próxima PNL que se debatirá despois, onde se vai tamén manifestar o apoio ou non a esa trámite da proposición de lei. E a verdade é que Galiza xa ten un servizo meteorolóxico, Meteogaliza, realmente non é un servizo meteorolóxico, nin é unha unidade, como dixeron vostedes, é algo que non ten ningún tipo de aval legal. Creouse no seu día por un convenio coa universidade, pero hoxe en día funciona como unha encomenda de xestión a Traxa, pola que se pagan 3 millóns de euros. O persoal, a maior parte do persoal é de Traxa. O edificio onde está Meteogalicia é de Traxa. Por certo, utilizado tamén, como dixemos onte, para esa consellería en B que teñen vostedes de Medio Ambiente para facer todos eses chanchullos na tramitación dos expedientes que xa denunciamos aquí onte na comparecencia. Polo tanto, Meteogaliza non ten personalidade xurídica e esa é unha cuestión que se debería resolver canto antes. Por certo, vostedes estiveron sistemáticamente, nós desde logo defendemos o labor de Meteogalicia, defendemos o traballo dos magníficos profesionais que hai en Meteogalicia, pero vostedes estuveron durante anos reducindo o cadro de persoal de Meteogalicia e tamén despedindo o persoal e por iso dimitiu no ano 2015 o director de Meteogalicia. Agora hai un coordinador chamado Juan Taboada que está contratado por Traxa, nin siquiera é persoal da Xunta. Fíxense vostedes o limbo legal, a anomalía xurídica na que está Meteogalicia. Hai que acabar con esta precariedade, hai que acabar con esta falta de competencias de Galiza. É necesario que Galiza conte con competencias plenas en materia de servizos meteorolóxicos, sobre todo por unha cuestión, porque temos que contar con plenas garantías legais de que os avisos de Metegaliza son válidos, que neste momento non o son, porque, señora Valde, non temos as competencias recoñecidas no Estatuto, en diferencia do que pasa con Euskadi e Cataluña, e non temos tampouco a transferencia cedida. E nisto non valen atallos oportunistas, non valen brindis ao sol, hai que facelo pola vía prevista no artigo 152 da Constitución. E menos chulería, señora Prado, señorías do Partido Popular ou a propia conselleira de Medio Ambiente que veu onte aquí cunha bravuconada de decir que se non se lle aceptaba a transferencia ian facer unha lei. E que? É que fan cunha lei? Botar un foguete, porque se fan unha lei de servizos meteorolóxicos poden utilizala para legalizar a situación na que está agora de irregularidade de limbo legal Meteogalicia e crear unha verdadeira unidade, unha axencia galega de meteoroloxía dentro do organigrama da Xunta, non mediante unha encomenda de xestión a Traxa. Iso poden facer mediante unha lei, e poden meter aí, ou poden a meter na lei do clima que están tramitando, doulle unha idea, pero non valen atallos, non vale oportunismo, non vale chulería. Polo tanto, dito isto, a cuestión está clara. Teñen, despois do debate desta PNL, a posibilidade de apoiar a única vía posible e legal, de acordo coa Constitución, mire que estamos nos aquí utilizando a Constitución para abrirlles o camiño da transferencia, é votar a favor dunha proposición de lei orgánica. Na PNL que imos someter a debate despois e, sobre todo, cando traemos ao pleno por terceira vez, señora Prado, porque as dúas veces anteriores vostedes votaron en contra esa proposición de lei orgánica. E aí vostedes terán que decidir se van a apoiar esta tramitación ou se van seguir, como levan facendo todo este tempo, seguindo as ordes do Partido Popular de Madrid e do señor Feijóo, que é quen lles dixo todo este tempo que non podían apoiar esta transferencia. Moitas grazas. Gracias.
Grupo autor da proposición non de lei, señora Prado. Moitas gracias. Señor Ojea, o Bloque Nacionalista Galego, por desgraza, non ten ningún peso específico en Madrid. Lamento decirlle que ali non lle fan absolutamente ningún caso porque son irrelevantes. É o nacionalismo máis irrelevante que hai no Congreso dos Deputados, non? Mire, señor Bará, fala vostede de oportunismo. Sabe vostede cando rexistraron esa proposición de lei da que fala? O 4 de novembro, 5 días despois da Dana. Que pouco oportunismo, que pouco oportunismo. Mire, eu xa lle dixen que nós o levábamos no programa electoral, que nos presentamos con el ás eleccións do 18 de febreiro. Así que, home, que nos chamen oportunistas cando levábamos no programa electoral e vostedes esa proposición de lei que di que non é nada oportunista a presentaron 5 días despois da Dana, señor Bará, as leccións non se dan, as leccións se reciben. Mire, nós gobernamos e, por tanto, estamos en condicións de que o goberno galego xestione institucionalmente a solicitude da transferencia co Goberno de Madrid. E é o que está facendo. E onte mesmo a conselleira dixo nesta Cámara que o estaban facendo. E se non lle dan, pois claro que sí, se traerá unha lei a este Parlamento, señor Bará. Igual que trouxemos a do litoral cando vostedes estaban en contra desa xestión. E o Partido Socialista ha recurrido no Tribunal Constitucional. E que dixo o Tribunal Constitucional, señora Abalde? Que dixo? Pois que a lei do litoral era constitucional. Agora estamos agardando que o Partido Socialista no Goberno de España nos traslade os recursos necesarios para xestionar ese litoral. Mire, señor Abalde, vostede traía a súa intervención escrita e pensou que eu iba a falar de Valencia e falou aquí de Valencia e eu non mencionei absolutamente nada deso, pero bueno, excusatio non petita, accusatio manifesta. Mire, se nós tuviéramos que pedir algo en relación á desgracia de Valencia, pediríamos as competencias en materia da Confederación Hidrográfica, señora Abalde. Mire, e fala vostede das suspensións das clases. Vostede, que ata hai pouco era o rector da Universidade da Coruña, esa que, por certo, ten un boquete que lle deixou vostede e o seu secretario, o señor Aymerich, que é un grandísimo economista, 13 millóns de euros, pois cando vostede era rector, vostede debería de saber que a suspensión das clases se facía en base ás alertas que decreta a EMET e non Meteo Galicia. Por tanto, vostede di que os avisos son só para consultar. Non, non son para consultar. Determinan os protocolos de actuación, señora Abalde. E se hai unha alerta naranxa por a EMET, non se suspenden as clases. Se hai alerta vermella, sí. E mire, decía vostede que funciona moi ben. Pois mire, no último que hubo no Kirk, en Galicia, a EMET decretou alerta naranxa e se fixo o protocolo en base a esa alerta. E sabe que dixo Meteo Galicia, por lo menos nas Rúas Baixas, en Pontevedra? Alerta vermella. E a EMET eso, pois non o pronosticou. Pois ben, deso estamos a falar, de que cada pouco tempo, cada 10 minutos, temos unha información clara, precisa e rigurosa. Pero di vostede que Cataluña e o País Vasco teñen un propio servicio de meteoroloxía. Señor Abalde, cando vostede se entere que en Galicia tamén o temos e que se chama Meteo Galicia, falamos. Eu o digo porque despois imos debatir, a continuación desta imos facer outro debate. E, hombre, non incurra vostede no mesmo error, porque presentaron a mesma enmenda. E di vostede que pedir as competencias oceanográficas é unha barbaridade. Mire, xa yo dixo o señor Bará, vostedes xa votaron aquí varias veces, unanimidade da Cámara para reclamar a transferencia de competencias de investigación oceanográfica de Galicia. Voulle ler o que decía o seu compañeiro daquela. José Ramón Baldo, PSDG, non sei se sabe vostede quen é, se o teñen no ostracismo ou non sei onde os teñen aos anteriores que estaban aquí. Considera lóxico que as competencias en investigación marina estén na comunidade máis importante nesta materia e remarca a importancia destas transferencias xa que este ano van moitas xa que non se cumpriron. Mire, señora Abalde, que veña vostede aquí a decir unha cousa a contraria e con tanta pouca rigurosidade e tan pouca trascendencia legal, porque vostede non sei se non se lee como están as competencias, resulta moi sorprendente, señora Abalde, moi sorprendente. Mire, remato xa. Se o señor Sánchez lle interesara algo Galicia, determinaría
pois un compromiso con Galicia. Cando se reuniu o señor Rueda con el en Madrid, pudo decir, pois, ben, vamos a cumprir ese compromiso. Pero a él non lle importa absolutamente nada. El é preso dos 7 votos que ten cos independentistas. E eu, pois, nese sentido, creo que nós acabamos de plantexar unha cuestión clara, que queremos a transferencia a Galicia das funcións no ámbito meteorolóxico necesarias para o axeitado exercicio das nosas competencias. Máis nada, moitas gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa do señor Bará, sobre demanda de apoio por parte do Goberno galego á proposición de lei orgánica de transferencia a Galicia dos servicios meteorolóxicos radicados en Galicia, rexistrada novamente nesta legislatura polo Grupo Parlamentario do BNG. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición non de lei. Ten a palabra señor Bará. Señora Prado, non sei se escoitou agora o señor Santalices. Registrada novamente nesta legislatura polo BNG. Sabe por qué? Porque vostedes votaron en contra en 2 ocasións da admisión a trámite. É que vostede tira pedras contra o propio tellado. Non, contra o tellado daqui, non co tellado de Madrid. Señora Prado, o mesmo pasou ademais coa proposición de lei de transferencia da AP9. Tivemos que traerla ata 3 veces porque cando chegaba a Madrid vostedes vetaban a súa admisión a trámite. É que vostedes teñen moita roupa que esconder. Así que mellor está calada porque cada vez que fala calle a careta. E a careta é que vostedes levan 15 anos traballando en contra de fortalecer o autogoberno e traballando a favor do centralismo, da sumisión a Madrid e da sumisión á estrategia que lle marca o señor Feijóo, que é a estrategia da confrontación. E para iso ata lle vale esa defensa ficticia do autogoberno. Miren, falábamos no debate anterior de anomalías. Este mapa de AEMET é unha mostra clarísima da anomalía que sufrimos nos servizos meteorolóxicos. Este mapa danos a información de en Palma pouco nuboso, pon aquí, en Palma de Mallorca pouco nuboso, para quen queira ir ali de vacacións, pero non di o tempo de Viana do Castelo. Esta é a proba, a principal acusación e a demostración palpable de que non nos vale a información que dá a EMET, porque non ten en conta, por exemplo, a nosa relación intensa, continua, privilexiada con Portugal, especialmente co norte de Portugal. Portugal aquí é un espacio en branco. O exercicio das competencias plenas en materia de servizos meteorolóxicos e tamén outras materias relacionadas como o salvamento marítimo é absolutamente fundamental, esencial para Galiza. E sempre o foi, mas agora, nos últimos tempos, ainda é moito máis necesaria polo contexto de emerxencia ambiental, polas mudanzas do clima, por a maior frecuencia e intensidade dos fenómenos meteorolóxicos extremos, que ademais teñen unha singularidade diferente no caso de Galiza, que non ten nada que ver, por exemplo, co Levante, co Mediterráneo. Temos tamén un clima, como temos outras moitas elementos diferenciais, temos un clima diferente e, por exemplo, en Galiza, os principais fenómenos meteorolóxicos extremos teñen que ver, sobre todo, cos temporais de outono ou inverno, con esas cicloxéneses explosivas, eses ciclóns extratropicais e tamén cunha serie de factores, como se falaba onte, que poden provocar eses mega incendios que chegaron e chegan agora a ameazar as vidas humanas e provocar moitas mortes ou cada vez maiores períodos de seca e de ondas de calor. E a este respecto temos tamén que chamar a atención sobre esta campaña que está armando a Xunta do Partido Popular de Galiza como refuxio climático,
Parécenos que é un erro, porque os refuxios climáticos son conceptos que se refiren a zonas das cidades que son zonas de protección ante estes eventos extremos, sobre todo das ondas de calor, zonas onde hai unha temperatura máis baixa pola sombra ou pola humidade, pero non se pode utilizar como reclamo para un país que tamén se ve sometido, parece unha banalización absoluta deste concepto, un país, en grande parte, por exemplo, en todo o Val do Miño e do Sil, que está sometido a eses mesmos episodios de ondas de calor que son ameazas para a saúde e para a vida da xente, que provocan moitas mortes. Como se pode utilizar de maneira tan frívola este termo? As razóns fundamentais polas que temos que ter esta competencia pódense resumir en tres. Como decíamos antes, pola garantía legal dos avisos meteorolóxicos, que agora non existe, no caso dos avisos de Meteo Galicia non teñen validez a efectos legais. En segundo lugar, pola mellora da función predictiva, e aquí hai que decir que o feito de que Galicia teña as plenas competencias nesta materia non impide que esa información se comparta en tempo real, e hai mecanismos para facelo con a EMET, e polo tanto que se poida tamén compartir con outros servizos meteorolóxicos do mundo, con todas as necesidades que poida ter o Estado. E ademais hai un convenio en vigor entre a Meteo Galicia e a EMET que se pode mellorar e ampliar para recoller este traspaso de competencias, estas competencias plenas. Está claro que para a actividade económica, para as emerxencias, para a protección da vida humana, para a protección da saúde, para ter mellor información que dirixida aos sectores productivos do noso país, tanto agrario, gandeiro, forestal, como tamén marisqueiro e pesqueiro, é fundamental que teñamos este servizo tamén para o turismo, porque estamos fartas e fartos de ver como a información meteorolóxica que se dá centralizada provoca graves prexuicios para o noso turismo, e despois tamén pola función prospectiva, da que se fala moi pouco, pero que é absolutamente fundamental, é a capacidade de análise, de prevención e de prospectiva da evolución do clima, que sabemos que vai ser desfavorable. En este momento, Meteo Galicia fai informes do pasado, dos anos meteorolóxicos pasados, pero non fai tanto este labor de prospectiva, entre outras cuestións porque ten un problema pola falta de entidade xurídica para concorrer a fondos de investimentos, axudas de fondos europeos en colaboración con outras institucións para poder facer mellor este traballo. E aí dependemos de estudos que se están facendo por parte da propia EMET ou do propio Observatorio da Sostibilidade. Está claro cal é, xa o dixen antes, pero volvo a repetir, a vía necesaria e posible para conseguir esta transferencia, que é a que prevé o artigo 152 da Constitución, que habilita o Estado para transferir ou delegar ás comunidades autónomas mediante lei orgánica facultades correspondentes a materias de titularidade estatal que pola súa propia natureza sexan susceptibles de transferencia ou delegación. Neste caso, está claro que se pode facer, o procedimento ese é un procedimento perfectamente legal e constitucional, que xa se fixo noutras ocasións, e polo tanto o que lle pedimos ao Partido Popular é que rectifique o voto que manifestou noutras ocasións, que apoie este acordo que queremos propiciar hoxe e tamén no seu día a admisión a trámite, porque ademais a admisión a trámite non presupón que se teña que aprobar o texto como propuxo o BNG. Pódese someter a debate, enmendar, facer cambios e introducir todas as consideracións que se consideren oportunas. Polo tanto, aquí traemos unha proposta que, ademais de ser unha proposta para fortalecer a nosa capacidade de decisión en sectores que son absolutamente vitais para o presente e para o futuro do noso país, é unha proposta que ten como objetivo, sobre todo, mellorar, protexer as vidas dos galegos e das galegas e os bens públicos e privados ante estes fenómenos meteorolóxicos extremos cada vez máis frecuentes. E o Partido Popular ten que decidir que quere facer, se quere votar a favor de Galiza ou se vai votar unha vez máis o que lle diga o Partido Popular de Madrid e o señor Feijóo. Teñen vostedes a palabra. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Abalde. Bos días de novo. Señora Prado, eu non veño a defender aquí en absoluto a xestión como rector, porque eso te queda para a historia, porque é un período pasado, pero lle recordaría ou lle pediría que en vez de ler a prensa
se enterara dos datos. A Universidade da Coruña non ten débeda, a Universidade da Coruña pechou unhas contas con 1,6 millóns de euros de superávit e ten en este momento na Caixa 14 millóns de euros na Caixa. Sí. Lea. Entérese do que é, porque é outra cousa. Non é o burato, nin existe burato. Por lo tanto, simplemente eso. Pero bueno, vamos ao que é, porque a mí non me interesa ni me preocupa que falemos de a miña etapa como rector, está aí, como repito, é a historia. Eu estou aquí como diputado do Partido Socialista para intentar explicar a política do Partido Socialista. Como decía o representante do BNG, o señor Bará, a EMET non ten en este momento naturaleza xurídica. Non existe, non é un servicio da Xunta de Galicia. É simplemente consecuencia dun convenio entre a Consellería, a Universidade de Santiago, a través de Ocitius, que puso en marcha este sistema. E, como decía aí, con unha situación precaria de todas as persoas que están, traballando aí. Por lo tanto, creen ese servicio como un servicio administrativo, con naturaleza xurídica administrativa. De eso se trata. E, por lo tanto, creo que hai posibilidades. Por certo, as competencias poden ser que sean exclusivas, que sean compartidas ou que sean, en distintos niveles de competencial. Non ten por que ser que se solicite unha competencia exclusiva solo meteorolóxica para aquí en Galicia. Se poden compartir e se pode ser que as competencias a nivel estatal aquí en Galicia as desenvolva a EMET e que aquí en Galicia teña as competencias solo para a comunidade autónoma. Eso significa que se regule, exactamente igual que a validez das alertas. A EMET, igual que Meteo Galicia, o que dá é avisos para que despois os responsables de seguridade e de protección civil tomen as decisións correspondentes. E aquí hai unha cuestión que creo que é importante. É unha cuestión, repito, tecnolóxica. Decía o señor Bará que en algúns casos Meteo Galicia ten que utilizar datos que veñen de EMET. Por qué? Porque, sencillamente, os servicios autonómicos non teñen a capacidade de poder integrarse en redes internacionales donde só se recoñecen servicios estatais. E, por lo tanto, en esas redes internacionales, tanto sean europeas como mundiales a través da ONU, solamente pode estar a EMET. Lamentablemente, por certo, a EMET colabora con perto de 40 millóns ao ano a esas redes, para o mantemento desas redes. Esas redes teñen todo integrado e, por lo tanto, repito, non se pode facer que, as instalacións, estas estacións de seguimento que tiña EMET aquí en Galicia, de repente se diga, e agora se pasan para Meteo Galicia, e que eso tecnolóxicamente, técnicamente é imposible. Meteo Galicia ten que crear a súa red, por certo, que xa ten creada. E, por lo tanto, simplemente é cuestión de que a Xunta de Galicia tome esa decisión de darlle esa naturaleza xurídica. E, a partir de aí, a mí me resulta moi curioso, porque cando foi a lei do litoral, precisamente a situación o que decíamos os socialistas es que tiña que existir esa competencia especificamente posto no Estatuto de Autonomía. O Partido Popular decía, non fai falla que este no Estatuto de Autonomía. Podemos pedirlo. Pois sigan a mesma vía que estableceron na lei do litoral, lexislen, poñan en marcha ese servicio, poñan ese funcionamento, e así é o mesmo procedimento. E, por lo tanto, aquí o que se trata é que se empezamos pedindo as competencias, temos unha vía de enfrentamento e de choque co goberno central. E a min, con nós non poden contar con eso. Por qué? Porque o Partido Popular e o goberno da Xunta de Galicia ten un percorrido hasta chegar a conseguir ese obxectivo que é dispoñer en Galicia dun servicio con naturaleza xurídica, con estrutura estable, dependente da Xunta de Galicia e como un organismo máis da Xunta de Galicia e non un convenio onde se lle dá 3 millóns de euros a quen sexa para que desenvolva esas funcións. Non. Meteo Galicia ten que estar dentro da estrutura, se chame Meteo Galicia, se chame o Servicio Galego de Meteoroloxía, como queramos. Ten que estar dentro da estrutura administrativa e burocrática da Xunta de Galicia, para que así os seus ditámenes teñan validez. E, polo tanto, como dixen antes, a EMET xa ten previsto esta situación. A EMET, nos seus estatutos, xa establece que hai posibilidade de que as comunidades autónomas podan establecer servicios exclusivos para dar un servicio, con menor nivel de escala. Eso xa o ten a EMET nos seus estatutos e, por lo tanto, xa é posible. Por certo,
Creo que a situación do País Vasco e de Cataluña é diferente. En un caso había esas competencias recoñecidas, porque, entre outras cousas, o Servicio de Meteoroloxía de Cataluña está funcionando desde o ano 1927. É o primeiro servicio de toda España de meteoroloxía. Por eso, cando foi o estatuto, o incluíron como unha competencia estatutaria. Pero eso non está en contradición con que a nivel estatal se desenvolvan as competencias a nivel de todo o Estado e, polo tanto, ten que ter a estructura funcionando en todo o Estado, porque non é posible facer unha unión dos datos de 17 estruturas diferentes. Non, non. A EMET ten que ter unha sola estrutura que funcione en red para detectar todas esas puntos de mostrarse. Por lo tanto, o que queremos aquí é que os servicios funcionen. O que queremos aquí é ter un sistema que nos permita alertar destas situacións complicadas e complexas. Temos o servicio estatal, desenvolvemos o noso servicio autonómico, que nos va a dar, como decía antes, unha reducción da escala para que podan tomarse as decisións máis adecuadamente. Por lo tanto, repito, nós estaremos sempre apostando polo maior teito competencial, pero, como decíamos outras veces cando falábamos de marisqueo e outras cousas, a Xunta de Galicia debe de ser capaz de desenvolver ao máximo as súas capacidades de autogoberno. E cando en ese momento, para continuar e aumentar ese teto competencial, teña que ir a solicitar, como dixemos os socialistas en moitas ocasións. Por certo, me dice usted unha cousa do sistema oceanográfico de que ano é eso, porque a evolución científica cambia, a situación é diferente, as infraestructuras de análisis e de mostreo se modifican. Por certo, o IEO, o Instituto Español Instituto de Investigacións Mariñas, está desenvolvendo unha base de barcos oceanográficos a nivel estatal en Vigo, no campus do mar. E, por lo tanto, eso é estatal. E de eso tenemos que... Si o retiramos, desaparece. Porque sencillamente non pode ser que todos os barcos oceanográficos do Estado se poñen a disposición da Xunta de Galicia. É así de sinxelo. Se poñen a disposición, pero non baixo a competencia da Xunta de Galicia. Es que de verdad, en serio. Que pasa? Que todo o CSIC vai a ser competencia da Xunta de Galicia? Por favor. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, parece ser que hai unanimidade nunha idea fundamental, polo menos entre o Partido Popular e o BNG, e é que a transferencia desas competencias á comunidade autónoma pois traería moitísimas ventaxas que xa están xa se narraron desde a vida cotiá, desde saber o que vamos a poder vestir mañá hasta prever como pode evoluir un voo de avión, etcétera. Falouse de turismo, falouse das actividades económicas, moitas das cuales están totalmente afectadas pola meteoroloxía e, polo tanto, o grado de importancia que ten prevela. Tamén se falou do tema oceanográfico. O que eu penso é que, sea dun xeito ou sea de outro, aí xa nos metemos en cuestións xurídicas de si unha maneira pois ten máis probabilidade de progresar que a outra, ou se unha podería levar máis tempo que a outra. Eu penso que, como non son un experto nos temas xurídicos, non podo decir se a mellor maneira pois é a que propón o Partido Popular ou a que propón o Partido do Bloque Nacionalista Galego, ou se ao final pois habrá que seguir o largo e sinuoso camiño como pasou co tema do literal. En todo caso, eu anuncio que votarei a favor das dúas propostas, digamos, baixo esa vontade, non, de que as transferencias as competencias sean transferidas. Tamén é verdade que ten que facernos a reflexionar que se a cousa é tan importante, como se fai cando nun momento concreto e baixo o impacto emocional dunha
dunha dana, non? Ou dunha catástrofe, cando esta clase de cousas, a nosa labor, digamos, como representantes públicos é un pouco pensar de xeito estructural e non coyuntural, non? Quer dicir que non solamente a salto de mata cando pase unha destas cousas se nos ocurra pensar nestas solucións, non? Voulle dicir unha cousa ao Bloque Nacionalista Galego. Había un investigador dos contos infantiles que se chamaban Bruno Bettelheim, houve outro que era Vladimir Plop, que tamén andaba nese tema, analizou unha vez por que a maioría dos contos do mundo usaba moito o número 3, non? Os tres porquiños, o pescador que tiraba a caña as 3 veces, os 3 irmãos que salían, e sempre era o terceiro o que acertaba, non? Dice ese investigador que os contos tratan de transmitirlle aos nenos a idea a nivel subconsciente de que as cousas nunca salen ben a primeira, e que normalmente salen ben a terceira. Entonces, esta vez que é a terceira, pois a ver si desta vez que é a terceira vez que presentan, desta vez, como se suele decir, a terceira vai a vencida como se lle dice aos nenos nos contos, non? E nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado. Gracias, señor presidente. Señora Valde, xa me parecía a min, non? Que os 13 millóns de euros que din que hai de déficit non podía ser que, sendo, como tiña vostede secretario, o gurú económico do Bloque Nacionalista Galego, señor Aymerich, que tiveran 14 millóns de euros na Caixa. Pero mire, claro, vostede di que leo a prensa. La Universidad plantea a largo plazo vender inmuebles e endeudarse para paliar el déficit. Si vostede di que isto é falso, chame a opinión de unha entrevista e explique eso dos 14 millóns na Caixa. Eu teño que, o que leo, o que vexo na Concello da Coruña, como o Bloque lle quita o apoio á señora Rei, bueno, certas cousas que eu, sinceramente, señora Valde, vostede está un pouco fora de xogo dicindo o que acaba de decir aquí, pero bueno, alá vostede, eu non digo nada, se hai 14 millóns de euros na Caixa, vaya ali, explíquello porque parece que non os atopan. Mire, señores do BNG, eu o primeiro que lle quería pedir, señor Bará, é que deixen de estender bulos, non? Últimamente, cada mes ou cada menos tempo, pois atopámonos cun bulo do BNG. Tuit do BNG do pasado 26 de novembro, replicado por Ana Pontón, a señora lideresa do Bloque Nacionalista Galego. Que comparten? Pois di, tras vetar reclamar as competencias en meteoroloxía 2014, 2021 e 2023. E que comparten do 2023, señor Bará? O titular cortado dunha noticia do 2023, cuxo titular completo é o seguinte: el PP veta que el Parlamento reclame el traspaso a Galicia de la gestión del litoral. Respondan, están facendo pasar unha noticia da xestión do litoral por unha sobre os servizos de meteoroloxía? É vergoñenta a súa manipulación, señor Bará. Mire, agora que está preto de cumplirse un ano do seu teatro cos pellets, isto recórdame a cando intentaron pasar por unha fotografía realizada en Estados Unidos para criticar o goberno galego. Desta forma intentaron conseguir votos nese momento, xa vexo que non se cansaron de lanzar bulos. En fin, para continuar o que dixen na miña anterior intervención, quixera recordar e reiterar o apoio que este grupo parlamentario popular en esta Cámara sempre fixo o servizo de a transferencia do servizo de meteoroloxía. Vale, son bombas, non sabía o que era. Recordar que esta foi unha petición constante dende Galicia e por iso mesmo dende o ano 2000 existe Meteo Galicia. Polo tanto, a petición da transferencia da competencia en materia dos servicios meteorolóxicos en Galicia non é nova. Señor Bará, nós non temos caretas. Os das caretas son vostedes, que cada vez que se presentan as eleccións poñen unha careta e cada vez que acaba a elección a careta cae o chan. Mire, nós podemos levar a cabeza ben alta e mirarlle a cara aos galegos e galegas. Mire, no ano 2009, cando o Partido Popular gañou as eleccións ao bipartito,
La Xunta reclama a Madrid la gestión de la franja marítima de dominio público terrestre. Pide el traspaso de 10 competencias. A meteorología, ya que Galicia es la única comunidad que no tiene reconocido en el Estatuto su competencia al respecto, xa no 2009. Así que non veña a dicir vostede aquí que eu teño unha careta e que digo unha cousa pero facemos outra. Xa o goberno de Feijóo, eso que lle fan vostedes oposición no 2024, ao goberno do 2009 xa pedía estas competencias. Mire, como lembraba tamén na anterior intervención, o Partido Popular de Galicia presentouse a estas eleccións que gañamos con maioría absoluta e que parece que os galegos non aprobaron a xestión do Partido Popular nas urnas, que é onde se teñen que aprobar a xestión dos gobernos, señorías, pois nese programa electoral presentámonos con 872 medidas que a min me gusta chamar compromisos cos galegos e cas galegas. E a estas alturas, case 10 meses despois de gañar as eleccións, ninguén pode negar que o Partido Popular de Galicia non só está cumprindo co prometido, senón que é o único partido que defende de verdade a dignidade de Galicia. A dignidade de Galicia, tal e como deixamos claro no noso programa para a presente legislatura, tamén ten que ver coa ampliación do noso teito competencial nas materias que interesan a Galicia. E eu, señor Bará, lle diría que, claro, farou vostede da AP9, pero é que tanto presumen de ser os defensores do autogoberno de Galicia que onte o Partido Socialista, coa complicidade do Bloque Nacionalista Galego, prorrogou na mesa do Congreso por 15ª vez, señor Bará, o debate sobre a lei para transferir a AP9. Xa que vostedes anunciaron nunha ocasión que romperían co Partido Socialista, rachen xa, fáganlle caso aos arredistas e, ademais, da independencia de Galicia piden a independencia de Pedro Sánchez. Independícense xa de Pedro Sánchez, señores do BNG. Deixen de rendir pleitesía a un goberno que está perxudicando a Galicia, a un goberno que despreza a Galicia, a un goberno que se ríe na súa cara cada vez que lle piden o apoio e vostedes van como a procesión dos caladiños a darlle o apoio a Pedro Sánchez. A cambio de que? De nada, señorías. Vostedes son a irrelevancia no Congreso dos Imputados. Deso sí, deso non falan absolutamente nada. Deso non falan absolutamente nada. Nada de nada. Non vaya a ser que o líder, o número 1, se enfade con vostedes. E, ademais de non facerlles caso, pois non sei, non lles mire nin a cara. Mire, nos presentamos a estas eleccións con 15 transferencias no noso programa electoral. Mire, señora Abalde, vostedes é normal que non apoien ningunha transferencia de competencias, porque, mire, este é o programa electoral do Partido Socialista. E vostede mirou cales son as competencias que pedían? Cal é o nivel de autogoberno que vostedes pedían? Pois mire, apostamos por asumir as competencias de ordenación do litoral dende a Administración Autonómica, pero seguindo as vías necesarias para elo e non actuando de forma unilateral co único fin de buscar vías de confrontación. O que vostede ven a decir aquí, pero mire, que daquela xa a lei do litoral xa estaba aprobada, xa o Tribunal Constitucional. Mire, vostedes, a única confrontación que hai aquí é a do Partido Socialista, que cando este Goberno e este grupo parlamentario aprobou unha lei para a transferencia da lei do litoral, vostedes o levaron ao Tribunal Constitucional. E que dixo o Tribunal Constitucional? Que era absolutamente constitucional. Pois esa foi unha das cousas que levaban no seu programa electoral e a outra, únicamente, defenderemos que as comunidades autónomas deben dispor das competencias para determinar dentro das marxes razonales os tipos de retención sobre 50% do IRPF. Isto permitiría que as decisións de cada facenda foran trasladadas á cidadanía con rapidez. Mire, señora Abalde, que me quere decir vostede? Que o Goberno de España lle pode pasar a Facenda, a Axencia Tributaria, a Cataluña, que lle pode traspasar a Seguridade Social ao País Vasco e que o problema é que lle pase as competencias oceanográficas a Galicia porque se rompe España. Señora Abalde, por favor, cambie vostedes de asesor no grupo parlamentario. Xa lle ten dito o presidente da Xunta, teñen un topo dentro. Cambien de asesor, porque sinceramente creo, señorías,
que vostedes están ou mal asesorados, como decía vostede, ou actúan con bastante mala fe. Mire, eu creo que todos estamos de acordo en que Meteo Galicia debe ter máis competencias, pero iso non depende só das exixencias que faga a Xunta de Galicia, que, como dixo onte a conselleira, xa están a facer, senón que depende da vontade política do Goberno de España. Eu xa sei que ao Bloque Nacionalista Galego non lle fan ningún caso e vostedes, se non son reféns de Ferraz, se vostedes non firmaron ningún pacto de silencio este fin de semana en Sevilla, defendan a Galicia e tamén independícense de Pedro Sánchez en favor de Galicia. Máis nada, moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Bará. Señora Prado, ven vostede aquí falar de bulos cando vostede inventou o maior bulo da historia recente, esa trama de bots rusos, coreanos e non sei máis, que foi o maior ridículo dos últimos tempos. Está no seu haber, no seu historial, no seu currículo, señora Prado. Un pouco de vergoña. Claro, hoxe é día de Santa Bárbara e podemos decir aquilo de que o PP acórdase da meteoroloxía cando trona, non? Porque en todos estes anos nin caso. Esa é o colmo que veña vostede aquí, que se atrevan unha e outra vez a falar da AP9. Se estamos sufrindo as peaxes abusivas porque vostedes incrementaron 25 anos as peaxes ata 2048 e a única organización política que conseguiu a rebaixa das peaxes foi o BNG. Agora unha nova rebaixa das peaxes que se vai aprobar recentemente. Vostedes boicotearon ata en 3 veces a transferencia da AP9 e, polo tanto, a realidade é esa, que non pinta nada son vostedes que estiveron gobernando, son o goberno galego, non son unha forza política, estiveron gobernando en Galiza e no Estado e non conseguiron nin a primeira transferencia. Ese é o seu balance, señora Prado. Como a memoria é frágil, a coherencia tamén é frágil e a vergoña aínda é máis frágil, voulle ler unha frase. Por culpa do bipartito, Galicia non ten nin policía autonómica nin competencias en materia de tráfico. Galicia non conta con competencias policiais propias, a diferencia do que acontece en Cataluña, País Vasco e mesmo Navarra. Esta frase é do 2009 do señor Rueda. 14 traspasiños en 3 anos e medio, por 0 traspasos do Partido Popular en 15 anos de goberno, señora Prado. Esa é a diferenza. Traspasos fronte a nada, 0 balance. E miren, vostedes, efectivamente, hubo unha vez, por certo, que vostedes votaron en contra 2 veces da proposición de lei 2014-2021 e no 2023, o que nos referíamos nós é que votaron en contra dunha PNL onde se pedían 35 transferencias, entre elas a de meteoroloxía. Entón non veña aquí intentando confundir. E vostedes, efectivamente, algunha vez defenderon esta transferencia, despois non conseguiron nada. No ano 2010, é dicir, fai 14 anos, foi no mes de decembro tamén, aprobouse un acordo para pedir a transferencia do Servizo Meteorolóxico. E decía daquela o portavoz do Partido Popular que existe un certo parón no avance do autogoberno galego. O parón non foi a parálise absoluta nos anos seguintes, pero vostedes dalles igual. Polo tanto, agora nos presentamos aquí esta proposta, nos imos votar a favor da proposta do Partido Popular, imos aceptar a emenda tamén do Partido Socialista e presentámoslle esta proposición de lei para que vostedes se retraten e se retracten e apoien en sede parlamentaria esa proposición de lei orgánica que imos trasladar próximamente a debate para conseguir dunha vez por todas, a terceira, esta transferencia que é vital para mellorar a vida das galegas e dos galegos. Vostedes deciden, señorías do Partido Popular, se defenden a Galiza ou se defenden a Feijóo. Moitas gracias. Gracias.
Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Iago Tabarés, sobre a proposta de resolución que se presenta respecto da capacidade da Comisión de Investigación sobre a contratación pública da Administración Autonómica de Galicia para o cumprimento dos seus obxectivos. Non se presentaron emendas. Para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Iago Tabarés. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, esta iniciativa non só é en defensa dos recursos públicos, non só é en defensa dos servizos públicos, das PEMES, das autónomas e da persecución da corrupción. Esta iniciativa vai de algo tan fundamental como é o respeto aos principios esenciais do sistema democrático. Porque o sistema democrático actual baséase na participación da cidadanía nos asuntos públicos ou ben directamente ou ben a través das súas representantes, hoxe e aquí presentes. Representantes que temos a posibilidade de aprobar leis, que temos a posibilidade de impulsar acción de goberno, que temos a posibilidade de controlar esta acción de goberno por medio de preguntas, por medio de comparecencias ou ben por a petición e a creación de comisión de investigación sobre asuntos de interese público, algo que o Partido Popular e a Xunta de Galiza reiteradamente ven negando tanto na súa falla de respostas ás preguntas que se formulan, a súa falla de achega de documentación que se solicita ou tamén nesa contumaz oposición a que se formalicen comisións de investigacións. Ata 3 veces este ano o Partido Popular votou en contra ou ben de auditar ou ben de crear unha comisión de investigación para analizar a contratación realizada a dedo pola Xunta de Galiza. Primeiro, en abril de 2024, tras un informe de fiscalización do Consello de Contas no que esencialmente falaba de dúas cousas: de irregularidades na contratación durante a pandemia e nunha extraordinaria concentración de adxudicacións en determinadas empresas achegadas a familiares e persoas vencelladas co Partido Popular. O PP negouse a que se realizara unha auditoría externa. Temían o resultado desa auditoría? Só quen non ten nada que agochar non ten nada que temer. En maio, tras novas informacións xornalísticas, solicitamos a creación dunha comisión de investigación para analizar a contratación da Administración Pública. O Partido Popular volveu votar en contra. A publicación dun demoledor informe do Consello de Contas sobre o contrato de concesión do Hospital Álvaro Cunqueiro, do que falaba de sobrecustos de 470 millóns polo xeito escollido para a adxudicación desta construción e desta explotación, a falla de informes preceptivos, a alteración do perímetro concesional, as modificacións no plan funcional, a realización de unha construción inferior á que estaba licitada, levou ao Bloque Nacionalista Galego a solicitar a creación de unha comisión de investigación a que novamente o Partido Popular se opuso. Novamente foi rexeitada esa comisión de investigación por o Partido Popular. Novamente preguntamos: a que ten medo o Partido Popular? A que ten medo o señor Núñez Feijóo? Por que novamente se opuxo á creación desa comisión de investigación? E como consecuencia de toda esta realidade, todos os informes de fiscalización do Consello de Contas, como consecuencia de múltiples informacións xornalísticas, o Bloque Nacionalista Galego exerceu o dereito que lle confire contar con 1/3 destes diputados e deputadas desta Cámara para solicitar a creación automática dunha comisión que só podemos facer, só existe a posibilidade unha vez por legislatura. Pois ben, entendíamos que existían razoamentos dabondo para solicitar a creación automática para impulsar a creación desa comisión de investigación e analizar o proceso de contratación no Álvaro Cunqueiro, a contratación a dedo discrecional realizada por a Xunta de Galiza, e así foi. Mais o Partido Popular, que non puido evitar a creación desta comisión de investigación, está a facer todo o posíbel para evitar que esta comisión de investigación poda cumprir cos seus obxectivos. Primeiro, impondo as súas normas de funcionamento. Segundo, o seu plan de traballo e sin ter en ningún dos dous casos sin ter en conta ningunha das propostas realizadas tanto por o grupo propoñente como os demais grupos que forman
esta Cámara. Resulta curioso. Este dereito do 52.b do regulamento, o dereito á creación automática dunha comisión de investigación, non pode reducirse a mera constitución da comisión, limitando a capacidade do grupo propoñente, obviando calquera proposta que se poda facer do grupo, obviando as propostas de funcionamento ou do plan de traballo. Admitir isto sería ou nos podía levar a unha consecuencia, unha conclusión tan ridícula como que este dereito consistiría en crear a comisión, nomear a mesa e disolver a comisión. Se o dereito esgótase simplemente coa creación, sin a capacidade de facer propostas, sin a capacidade de colaborar no plan de traballo ou no funcionamento, sería unha cousa que nos levaría a un absurdo tan evidente como o que acabo de decir. Crear a mesa, propor, reunir a mesa e acordar a súa disolución. O Partido Popular aprobou unilateralmente as normas de funcionamento da Comisión, sin ter en conta, como decía, as propostas dos demais grupos. Por certo, unhas normas de funcionamento que se están a incumprir reiteradamente. En todas as comparecencias quedou en evidencia unha cousa: ningún dos comparecentes, xa non digo o resto dos grupos, ningún dos comparecentes sabía cal era o obxecto da súa comparecencia. Ningún. Eu diría que tampouco o señor Rueda sabía para que e sobre que tiña que versar a súa comparecencia. Estas normas de funcionamento nin siquiera se están a cumplir. Pero igualmente o plan de traballo aprobado, non hai ningún documento, ningunha comparecencia, nin siquiera se admite a comparecencia do principal responsável da Xunta de Galiza, non só durante a pandemia, sino durante estes 15 anos. O Partido Popular vetou a comparecencia do señor Núñez Feijóo, relacionado con múltiples das adxudicacións presuntamente irregulares en pandemia e antes da pandemia. Non hai na documentación ningún expediente sobre contratación de emerxencia, non hai ningún expediente sobre contratación menor, non hai ningún expediente sobre coa contratación con empresas relacionadas coa irmá de Feijóo, co cuñado de Feijóo, cos amigos de Feijóo, con algunha deputada desta Cámara ou con alcaldes ou alcaldesas do Partido Popular. Ningún expediente, ningún contrato. Enviáronse 118 documentos, 90 son informes do Consello de Contas que xa estaban colgados na web. Son os orzamentos da Xunta que tamén están colgados na web. 9 son sentencias de xulgado que tan esencialmente teñen relación con esta comisión, que non constan nin que señan firmes nin que estean ou non recurridas. O documento máis novidoso é o denominado Información detallada das actuacións que implicaron o destino de recursos á empresa Eulen, Universal Support e demais. Este documento. Un documento incompleto e inveraz. Un documento no que non consta o tipo de contrato que se realiza. Non consta se é un contrato menor, non consta se é un contrato de un procedimento negociado, se é un contrato con licitación, non consta nin siquiera eso na información detallada. Mais tampouco é veraz. Bastan 2 exemplos. Se examinamos o ano 2019, só figuran 26 contratos co Grupo Eulen, pero só en contratos menores publicados houbo máis de 278. Nesta documentación detallada só consta un contrato con Eulen Servizos Sanitarios no 2019. Mais a realidade é que existen 127 contratos só menores con esta Eulen Servizos Sanitarios por máis de 1 millón de euros. Nesa documentación, nesta información detallada, a única novidosa da que achegou a Xunta de Galiza, non consta ningún contrato co Consorcio Galego de Igualdade e Benestar, cando realmente hai 200 contratos menores por máis de 1 millón de euros. Pero isto non é ocasional ou puntual do ano 2019, tamén no 2021. No 2021 só recoñece nesta información detallada 31 contratos co Grupo Eulen, cando só ese ano houbo máis de 320 contratos menores con este Grupo Eulen. En definitiva, vémonos na obriga, porque todavía estamos a tempo, todavía a Comisión está a tempo de solicitarlle ao Partido Popular, de solicitarlle á Xunta de Galiza que rectifiquen e que non impidan que se poda coñecer a verdade. Non só por transparencia, non só para evitar a corrupción, non só en defensa
dos recursos dos servizos públicos e do tecido empresarial galego, sino moito máis importante, en defensa da democracia. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Mixto, Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidente. Bos días a todos e a todas. Señorías, imos poñer as cartas boca arriba e a xogar. Polo menos nesta tratar de poñer un pouquiño a verdade en riba do tapete de naipes, isto que nos ensinou e impuxo o Grupo do Partido Popular de Galicia. E supoño que tamén todos aquí presentes, o digo con toda a retranca tamén, sabemos, e tamén os galegos e as galegas, que evidentemente saben que a Comisión de Investigación que se constituiu, evidentemente o PP non quere que se investigue nada de nada, é dicir, nadiña, nadiña. Converteron esta Comisión de Investigación para investigar as irregularidades da contratación pública do goberno galego, pois nun auténtico paripé, nun esperpento, en papel mollado, deixaron absolutamente baleira de contido e podamos darlle voltas, pero é así de simple esta argumentación. Incluso diría máis. Están os deputados do PP de GAN nesa comisión de investigación a rebasar moitas liñas vermellas que creo eu que non se deben tolerar nunha política de verdade, nunha política en maiúsculas. E dende o Grupo Parlamentario das Socialistas de Galicia, señor Rodríguez, pretendemos exercer o noso traballo con dignidade en parte dunha oposición útil, propositiva e positiva, señor Rodríguez, que non respetades esa oposición, claro, desde esa atalaya de 40 diputados, e nós, señor Rodríguez, o que queremos coñecer é a verdade que está vetada nesta comisión de investigación. Non podemos permitir, señor Rodríguez, que a política se converta nun espectáculo que todo vale para combater os rivais e vulnerar todas esas liñas vermellas. E os socialistas galegos sábeno ben, con anónimos incluídos, señor Rodríguez. Non se me ocorre mellor momento que este, neste pleno, neste hemiciclo, que é a representación da soberanía popular, para defender esa política vigorosa, honesta, esa política mayúsculas, que é a que queren todos os galegos e as galegas. Digo eu, se lembran vostedes, señores diputados do PP, estas palabras, abro comiñas. La comisión es un importe relevante como para pensar que ha habido tráfico de influencias. Yo no permitiría que mi hermano cobrara 300.000 euros con un contrato decidido en un Consejo de Ministros presididos por mí. Non sei se saben que foron as verbas de Pablo Casado na entrevista que concedeu a cadena COPE do 18 de febreiro de 2022 e que poderíamos trasladar mutatis mutandi con máis millóns de euros na partida perfectamente o que pasou aquí no goberno galego. Incluso igual ese galego da Comisión de Investigación ausente que non comparece, ese presidente do PP en Madrid, foi o que ledou, empurrou a que ese cambio se produxera, non? E trasladamos hoxe aquí as verbas de Casado, pregúntolles, debemos normalizar nunha democracia avanzada, nunhas institucións públicas transparentes, que no goberno presidido por Núñez Feijóo se lle adxudicaran a pandemia 15 millóns de euros en contratos de emerxencia, contrato de servicio de rastrexo, cando xa transcurrera un ano desde que se declarara a pandemia, a unha empresa, Universal Support S.A., no que é directivo o cuñado de Núñez Feijóo, Ignacio Cárdenas? Empresa que, curioso, porque nunca antes contratara cos sergas da pandemia. No informe do Consello de Contas de marzo de 2024 ponse negro sobre branco. Carecía de solvencia técnica para facer un seguimento de rastrexo profesional. Era un concerto de teleoperadores, evidentemente. Eu pregúntome, non sei, o mellor me responde o señor Rodríguez, cal era o único criterio obxectivo para valorar e adxudicarlle 15 millóns de euros durante a pandemia, que era o cuñado do presidente da Xunta de Galicia. Isto é moi grave. No 2020, como dixo o Consello de Contas, case a metade de 80 millóns de euros en base a emerxencia se repartiron únicamente en 11 empresas. E no 2021, en 4 empresas levaron 2 de cada 3 euros de contratos adxudicados na pandemia. E onde estaban no podio de gañadores?
universal, suporle ese podio de ganadores. Casualidades. É normal, señorías de PP, que empresas adjudicatarias aumentaran exponencialmente moitos contratos buble das case 100 entidades que temos na nebulosa de órganos de contratación do sector público autonómico, Sergas, Consorcio de Servicios Sociais, Compañía de Radio e Televisión de Galicia, Axencia de Turismo de Galicia, diferentes consellerías, aumentasen esa contratación e tamén moitos contratos menores a empresas que teñen vínculos certos, evidenciables, constatables con altos cargos do goberno galego do PPDG. Bueno, teño un tono alto, disculpe, señor Comensaña, discúlpese tanto lle molesta, discúlpese tanto lle molesta. A Xunta de Galicia concedeu a dedo, señor Comensaña, 9 de cada 10 contratos asinados con empresas do grupo Eulen, na que a directora da zona norte de España é irmá dese galego ahora en Madrid. Desde o 2018, Eulen conseguiu 1.600 contratos menores, sen necesidade de competir con outras empresas, señor Comensaña, por un montante de 7 millóns. Case 90% dos contratos que tiñan por xeto o rexistro de marcas asociadas a 24 entidades dependentes do goberno galego concedéronse sen publicidade, sen concurrencia ao irmá da Secretaria Xeral da Presidencia, case 800.000 euros en 272 contratos a dedo. Eu pregunto tamén se non hai que asumir responsabilidade política por construir un hospital o Álvaro Cunqueiro en Vigo baixo unha forma de colaboración público-privada que saliu máis cara, 470 millóns de euros que acudir a unha forma tradicional de obra e servicios e, evidentemente, nun contrato, señor Rodríguez, que é evidente, e dixo así tamén o Consello de Contas, que non tiña amparo legal na vixente lei de contratos. Por que? Porque se estenderon a servicios non sanitarios fora da zona construtiva da obra do Álvaro Cunqueiro. E, por certo, ese plan funcional que se reduciu 2 veces a superficie, hai menos camas, que se ampliou o plazo de explotación da concesión. E a quen favoreceron todos esos cambios, señor Rodríguez? Pois evidentemente a mellorar a contraprestación económica e a viabilidade económica da concesionaria. E a sanidade pública, creemos os socialistas de Galicia, que non se vende. Eso que creemos nós. Por que? Porque non se poden facer experimentos de laboratorio de colaboración público-privada coa sanidade, que debe quedar fora do comercio. E ese é o verdadeiro debate de fondo, señor Rodríguez. Eso fora de políticas de extrapresupuestarias, presupuestarias, digamos, de crisis financeira co halo posto por debaixo. Eu sigo preguntándome de forma retórica, porque xa sei que non me contestará tampouco o señor Rodríguez, máis ben virán ataques, xa os espero, propio dunha política da Lameira dos deputados do PPDG nesa comisión, como imitadores do show de Tellado, non? E aí non vou a entrar eu nunca, non? Pero pregunto, señorías do PP, estas coincidencias que puxen en riba da mesa de contratos adxudicados a empresas con vínculos certos, constatables e evidenciables de persoais altos cargos do PP, do presidente da Xunta durante 13 anos, é casualidade ou non? É o que lles pregunto. A contratación move mortos cartos públicos, evidentemente case o 20% do PIB. E os contratos menores na Xunta de Galicia, segundo os datos que teñen publicado no 2020, é un 40%, caso 34,4%, máis de 800 millóns de euros. É importante tamén dicir que estes contratos se moven no ámbito da pura discrecional, no ámbito discrecional. Non hai mesas de contratación, non hai fiscalización previa, único que hai unha factura, un apunte contable da factura unha vez axudicada no sistema contable. E voulle aclarar, señor Rodríguez, os órganos de contratación non son os empregados públicos. Os órganos de contratación, según os decretos de estrutura orgánica, son os conselleiros, normalmente delegación a secretarías xerais técnicas e nos directores xerais, que creo eu que non son empregados públicos. A responsabilidade legal, administrativa, penal, contable e política correspóndelle aos órganos de contratación que son os que asinan estes contratos. O contrario é demagoxia, o contrario, señor Rodríguez, é descoñecer como funcionan os contratos a dedos no goberno galego. Evidentemente estamos nun show que decía Eudena, no Comisión de Investigación, un plan de traballo imposto en solitario, comparecencias en solitario, documentación en solitario e as partidas están riba da mesa porque o PP faise trampas ao solitario, creemos os socialistas. Néganse a remitir a documentación requerida de todos os expedientes de contratación que pedimos no 21 de agosto de 2024, reiteramos fai 2 semanas e aquí non pasa nada. E vou insistir e baixo a voz, por se lle molesta o señor Comensaña, non podemos normalizar nunha democracia avanzada, como dixen, aínda que a política, os bulos e todo pensamento crítico arrasan, que non pasa nada.
que non pasa nada porque empresas do círculo familiar e persoal do que foi presidente da Xunta durante 13 anos e altos cargos tamén de poder puideran ter un trato de favor coa contratación pública das distintas entidades do goberno galego. Por tanto, remato, señor presidente, as socialistas queremos rematar coa idea, en ese sentido tendo a man, de fortalecer esas institucións públicas, de que non lle pertencen a ningún partido político o goberno galego e a Xunta de Galicia, de pular por unha política máis transparente, máis limpa, honesta, propositiva, fuxir da demagoxia, fuxir da política do insulto, do ataque e da política da nameira. Nunca, repito, señor Rodríguez, nunca me vai a topar aí. E os galegos, estou segura, fora destes muros parlamentarios, que non saben ben que non todos os políticos somos iguais. E simplemente trasladar o que dixo hoxe o noso voceiro na pregunta que se fixo neste pleno, que senón se aveñen, evidentemente, o Grupo do Partido Popular nesa comisión de investigación, que sabemos, como sempre diu o señor Rodríguez, que temos redactadas as conclusións, sabemos que están redactadas as conclusións por parte de PP, pois presentaremos, evidentemente, unhas propostas, unha proposición de lei por esa regeneración democrática por parte do Goberno galego. Moitas gracias, presidente. Espero que non se sinta aludido o señor Rodríguez. Non, espero que non se sinta aludido porque quen vai intervir é o señor Pazos. Por lo tanto, ten a palabra o señor Pazos. A veces as cousas non se cumplen. Gracias, presidente. Bueno, vista a obsesión de algunha diputada co señor Rodríguez, permítame que comece felicitando o señor Rodríguez polo traballo feito na comisión. É evidente que o teñen moi presente nas súas oracións, señorías. Bueno, para non botar la meira, señoría, faltoume aquí vir con botas, porque quedouse vostede a gusto. Eu, en todo caso, teño que recoñecer que resulta conmovedor comprobar como dúas forzas claramente comprometidas co laicismo aférranse hoxe desesperantemente ao milagre da resurrección. Porque esta iniciativa que hoxe debatemos non é máis co intento desesperado, por certo, de voltar a vida as mentiras verquidas sobre o Hospital Álvaro Cunqueiro, sobre a contratación da Xunta e que foron contundentemente desmentidas durante a comisión de investigación. Porque despois de anos, baseando a súa estrategia política na lectura parcial e interesada de informes, na interpretación torticeira de documentación e na manipulación, a veces groseira, da realidade política e xudicial, a oposición rematou por descubrir a enseñanza que escondía aquel proverbio machadiano: dijiste media verdad, dirán que mientes dos veces si dices la outra mitad. Porque iso é o que está acontecendo durante os traballos da Comisión de Investigación, que está agromando a parte de verdade que vostedes estaban tentando ocultar aos galegos. Tentan ocultarlle a realidade sobre os aspectos formais da comisión, sobre os testimonios que ela se prestaron. E do mesmo xeito, tentaron ocultar aos galegos cales eran as intencións reais que tiñan en relación á sanidade pública galega. Señorías, ninguén discute a existencia dun artigo do regulamento que lles permite impulsar unha comisión de investigación, pero non deberían esquecer que ese mismo regulamento, no seu conxunto, é o que establece o alcance, o contido e os límites do exercicio dese dereito. E vostedes o que pretenden aquí é impoñer a súa vontade sobre a vontade dos galegos. Exixen que prevaleza o seu criterio sen atender á representatividade que os galegos nos concederon a través do seu voto. E iso non está ben, señorías, porque iso nunca aconteceu nesta Cámara. Fagamos un exercicio de memoria. Señorías do BNG, señorías do PSDG, voulles pedir que se retrotan a fai algúns anos. Parlamento de Galicia no 2006, Comisión de Investigación sobre a Cidade da Cultura.
Preside a comisión a moi honorable Ana Pontón, bastante máis nova que hoxe, e o Partido Popular solicita que se incorporen ao plan de traballo unha serie de documentación que non foi admitida, e tamén un bon número de comparecentes, entre eles o director xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia, o destacado e ilustre militante do BNG, que respondía ao nome de Luís Bará. E desgraciadamente, o señor Bará nunca compareceu, porque os impediron os votos maioritarios de socialistas e nacionalistas, incluído o da señora Pontón. Tampouco compareceu, non se alteren, home, non se alteren, que eu non estou berrando tanto como outros, eu estou falando con calma. Tampouco compareceu o socio de Cidadanía, Sociedade Cooperativa, que propoñía o Grupo Popular, porque vostedes só aceptaron que acudise un representante da empresa. Non sei se lle sona esta proposta de que algún grupo mayoritario ya fixera recentemente. É certo que daquelas nós o aceptamos. Señorías, eu pregunto, poderían explicarlle vostedes aos galegos por que cando tiñan maioría na Cámara esas decisións eran perfectamente democráticas e cando a maioría temos outro resulta que son un atentado contra a democracia? Non lles parece un enorme e intolerable exercicio de cinismo político? Señor Tavares, esqueceu vostede comentar que a totalidade dos letrados da Cámara, a totalidade, emitiron un informe oficial sobre esta comisión asegurando que se cumpriron todas as garantías e que vostedes simplemente están protagonizando unha pataleta. Non poden acusarnos de impoñer un plan de traballo cando foron vostedes os que exixiron votar as súas propostas de plan de traballo ao tempo que se negaban a alcanzar un acordo que si lles ofrecemos e que incluía a práctica totalidade da documentación que hoxe añoran e un importante número de comparecencias. Mire, das 39 comparecencias previstas no plan de traballo aprobado, 16 son coincidentes co BNG e co PSDG. Pero ademais nós estábamos dispostos a aceptar outras 16. Non sei se lle deron a vostedes a lista. Repito ya eu hoxe, mire. Manuel González de SOS Sanidade Pública, Beatriz Cuiña, Nava Castro, Perfecto Rodríguez, Alfonso Sánchez Izquierdo, Arturo López, Xosé Ramón Fernández Antonio, Xosé Manuel Merelles, María Jesús Lorenzana, Francisco Conde, Paula Prado, José González, un representante de Eulen, un representante de Universal Support, un representante de Sibuco 360 e un representante de MAPE Asesores. Non compareceron porque os vetaron vostedes, señoría. Os vetaron vostedes. Do mesmo xeito que aceptamos incorporar toda a documentación, a GAS, e así o fixemos constar, a GAS a que estaba relacionada con empresas, a relación de empresas entre sí ou cos seus empregados, porque non teñen nada que ver con isto. En todo caso, a súa frustración, señoría, non ten nada que ver coa documentación que lles falta. A súa frustración ten moito máis que ver coa negativa a asumir o que pon a documentación que si teñen aportada. O primeiro problema da oposición, señorías, é que na comisión non se incorporan medios informes, senón informes completos, e que cando comparecen os autores destes documentos afirman que non existe ningunha ilegalidade na actuación da Xunta, ni na construción do Hospital Álvaro Cunqueiro, ni nos procesos de contratación menor, ni nos de procesos de contratación de emerxencia. Vostedes aférranse desesperadamente a párrafos utilizados fora de contexto, pero as acusacións que fixeron en base á lectura parcial dos informes do Consello de Contas foron desmentidas por dous conselleiros maiores do Consello de Contas, os dous últimos máximos responsables. E como son incapaces de asumir esta realidade, pois agora nos acusan de ocultar documentación, cando por certo son vostedes os que están ocultando documentación, que din que ten un informe aí con carimbo, con sello, con data e tal, e non o aportan. Non sabemos todavía por qué. O segundo problema da oposición é que esta comisión serviu para coñecer que aqueles que nos acusan de privatizar a sanidade pública pretendían utilizar a colaboración público-privada para construir non un hospital, non, señorías, dous hospitais, para reformar e ampliar outros 7 hospitais e para construir 6 centros de alta resolución creando unha empresa mixta cun 90% de capital privado e un 10% de participación pública da Xunta de Galicia. Iso se sabémolo. Sabémolo gracias aos informes encargados polo seu goberno a PricewaterhouseCoopers e a Garrigues, recoñecendo
No primeiro, que non dispoñían de partida orzamentaria para afrontar esas inversións. E no segundo, que ou se facía mediante colaboración público-privada ou o hospital simplemente non se podía facer. E a consecuencia de todo isto é que hoxe os galegos saben que ademais dunha crise económica sen precedentes, ademais de 4.500 millóns de euros en liquidacións negativas que tiñamos que devolver en 5 anos, a gran herdanza, o gran legado do bipartito é ocultar o maior intento de privatización da nosa sanidade da historia da comunidade autónoma galega. O maior, sen ningunha dúbida, sen ningunha dúbida. E claro, pois cando cae o recurso da mentira que le van utilizando tantos anos, pois sabemos hoxe que pasou. Temos o recurso do insulto. Aquí se falou de non cruzar liñas vermellas, de facer unha oposición útil, propositiva e positiva. Insultan ao lexítimo goberno de Galicia. Insultan a funcionarios acusando de, para que non se me acuse, abro comillas, de facer un traxe a medida dunha concesionaria modificando un pliego de cláusulas administrativas. Pecho comillas. Se acusa de conflicto de interés a un membro do Consello de Contas, a pesar de que o máximo responsable do Consello de Contas afirmou en sede parlamentaria que non tivo ningunha participación na fiscalización deste expediente. Onte mesmo, señorías, aquí, unha diputada, despois de asegurarnos que respetaban absolutamente a independencia judicial e as decisións dos órganos judiciales, acto seguido acusou de lawfare e de estar vivindo unha situación de lawfare porque simplemente os xuíces tomaron a decisión de investigar as presuntas chorizadas de membros con carné do Partido Socialista. E iso non. Cando se investiga a corrupción está ben. Cando investigan a corrupción do PSOE, iso é lawfare. Iso é lawfare. E iso díxose aquí onte. Onte. Está vostede de acordo, señor rector? Disculpe. No. Disculpe, señor rector, pareceume entender que estaba de acordo coa información. Remate, por favor. Ben, perfecto. Eu, en fin, comprenderán que con todo isto aún lle causa, en fin, unha certa inquedanza escoitar as cousas que se escoitan aquí durante toda a sesión. En todo caso, xa sabemos que non vamos a conseguir que vostedes recoñezan a verdade e van seguir dicindo os mesmos mantras. Non pasa nada. Nos o asumimos. Vostedes sigan insultando, incluído o insulto á inteligencia dos galegos, nos seguiremos gobernando a este paso durante outros 15 anos máis e Galicia, afortunadamente, seguirá progresando. Gracias. Como sempre, sen vostedes. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Iago Tabarés. Gracias, señor presidente. Realmente, señor Pazos, disculpe que o interrumpa. Claro, aquí quen parece que ten as conclusións feitas son vostedes. Vostede hoxe estivo realizando o que entende que son as conclusións dos traballos desta comisión. Dunha comisión que vostedes crearon, que nós creamos, que non aceptaron ningunha proposta nosa, que obviaron obviaron totalmente cal é o obxectivo desta comisión e a centraron exclusivamente en tratar de rebater o informe de fiscalización sobre Álvaro Cunqueiro realizado polo Consello de Contas. E a verdade é que todas as comparecencias e mesmo o análise do expediente, completo expediente, realmente, señor Pazos, a mí me parece que é vergonzoso que vostede veña aquí a pedir explicacións á oposición por un documento que debería constar no expediente e que foi sorprendentemente detraído dese expediente e non está no expediente do Álvaro Cunqueiro que debería estar. Efectivamente, non está e debería estar. Xa está solicitado por artigo 9. A pregunta que nos formulamos, a pregunta que se fai á cidadanía é: cantos máis documentos faltarán dese expediente do Álvaro Cunqueiro? Pero, en todo caso, todas as comparecencias o que están refrendando é non só o acerto dese informe de fiscalización do Álvaro Cunqueiro, sino que o Consello de Contas quedouse bastante corto das chapuzas e das ilegalidades que se fixo na tramitación dese expediente de concesión de obra e explotación, tanto do Álvaro Cunqueiro como de outros centros hospitalarios de Vigo.
Hai outra cosa que é real. As normas de funcionamento as aprobaron unilateralmente vostedes, sin ter en conta ningunha proposta dos grupos, nin do propoñente, nin dos grupos da oposición. É igualmente certo que esas normas se están incumplindo. Houbo algún comparecente, e non, desde logo, como ningún do resto, a proposta do Bloque Nacionalista Galego, que manifestou expresamente que se enterara do obxecto da comisión e sobre o que tiña que falar pola prensa. É dicer, ningún, e corríxame se me equivoco, ningún sabía cal era o obxecto da súa comparecencia. Pero é máis, o plan de traballo aprobado unilateralmente por vostedes está claro que non vai a permitir cumplir o obxectivo da comisión, é que nin o pretenden. Non hai ningún expediente, ningún contrato en materia de contratación menor. Oiga, que durante os últimos anos 4.000 millóns de euros dos galegos e das galegas foron asudicados a dedo por esta vía. Pois ben, a Comisión de Investigación destes contratos non vai a dispor nin ningún expediente, nin ningún contrato, nin ningún documento sobre a contratación menor. Tampouco vai a dispor de ningún expediente sobre os contratos asudicados á empresa Eulen. Oigan, que nos últimos 6 anos contratos a dedo foron 7 millóns de euros. Pois tampouco esa comisión de investigación constituída, moi a seu pesar, para este obxectivo, tampouco vai a ter esa documentación. Como tampouco desos macrocontratos de seguridade asudicados á empresa Eulen. Aquí era unha cousa moi curiosa. Cando se asudican lotes, que é o que marca a Unión Europea e co que facilita as PEMES, resulta que Eulen de 30 contratos só recibe 8. Consecuencia, ou non, cesado o xerente do Sergas, cesado o xerente do área sanitaria e despois sí que hai no 2017, no 2019 e no 2021 macrocontratos que benefician as grandes empresas. Por certo, saben despois desa maniobra quen foi a adjudicataria de todos esos contratos? Sí, efectivamente, a empresa Eulen. Tampouco teremos a posibilidade de analizar contratos adjudicados a alcaldes, 900.000 euros de contratos menores a dedo, nin a deputadas desta Cámara, nin a familias de alcaldesas máis de 1 millón de euros, ou de outros altos cargos, como por exemplo a segunda da presidencia da Xunta de Galiza. Non comparecerá ela e non comparecerá nin coñeceremos os contratos dos que foi beneficiaria. Tampouco os contratos adjudicados durante a pandemia que, casualidade, os principais beneficiarios foron a empresa onde intervén como mediador ou a parella de Díaz Ayuso, ou ben o cuñado de Núñez Feijóo, ou ben novamente a empresa da irmá de Núñez Feijóo. Seguimos sin entender, remato xa, por que se vetara. Sí, co trato que tivo Candia, a mí me resultaría igual. Mire, como lle resulta igual? Por favor, mire o reloj. Igualmente, mire o reloj, ten que rematar, Igualmente se veta a comparecencia de Núñez Feijóo e de todas as empresas. Curiosamente, remate, porque non lle quero quitar non lle quero retirar a palabra, pero mira o reloj, por favor. Unha frase e me despido. Remate no Senado non fan o mesmo. O que aquí non permiten das empresas, no Senado o exixen. Gracias. Sí, señor Rodríguez, para que quede a palabra. Ten un turno, sí. Grazas, señor presidente. Moi brevemente, os que estamos aquí principalmente vivimos de escoller ben as palabras. Algúns incluso temos fillos. Eu non sei se algún día terán os meus fillos problemas de insomnio, pero mellor se teñen problemas de insomnio, quererán ler o que decía o seu pai cando era diputado nesta Cámara. E por eso eu poño moito cuidado, extremo cuidado no que digo, e pido o mesmo para conmigo. Aquí hoxe se me tildou de mentireiro, de insultar, de fomentar a lameira. Para todos aqueles deputados e deputadas que tiveron a sorte de non estar presentes na sesión da Comisión de Investigación do día 26
de o pasado mes de novembro, voulles ler literalmente o que figura na transcripción. Palabras ditas pola señora Iglesias. Construíse un hospital máis pequeno, máis caro, e fabricaron un traxe a medida con modificacións sucesivas nos plegos de cláusulas administrativas para entrar ese traxe na concesionaria. A min se me acusa de insultar por decir que isto é imputar un delito aos funcionarios públicos da Xunta de Galicia. E o digo e o manteño. E esta vergonza, que é o máis grave que se dixo nesa comisión, a día de hoxe non só está sen retirar pola señora Iglesias, senón que además foi reiterado polo seu voceiro, o señor Besteiro, en sede da comisión e tamén aquí hoxe. Eu sei, señora Iglesias, que pese a súa formación jurídica, vostede... Teño 3 minutos, por favor. Xa é tempo de que lean o reglamento. Xa é tempo. Silencio, por favor. Conclúo. Eu xa sei que pese a súa formación jurídica a señora Iglesias non era consciente do que estaba a dicir e que non lle vai chegar non xa a comisión, senón a legislatura para arrepentirse. Eu volvo a ofrecerlle o que xa lle ofrecín. Se vostede retira esa alusión á modificación de cláusulas administrativas, eu retiro a miña alusión a que vostede estaba a imputar o delito, porque morto o can acabouse a rabia. Aplíquese en eso e non en vir aquí a insultar a outros. Máis nada e moitas gracias. Sí, señora Iglesias, para que quere a palabra. No, espere. Vamos a ver. No, por favor. Por favor. Ainda vou a... Por favor. Por favor. Por favor. Solo... As alusións non teñen réplica, según o regulamento. Pero el formulou unha pregunta. E como formulou unha pregunta que se usted retiraba, el tamén retiraría, eu quero saber, pero ceñíndose eso. Se usted está... Perdón. Vamos a ver se aceptamos que alusións, xa yo digo, non aludan vostedes, pero as alusións foron reiterativas sobre esa persoa. Que quere que lle faga eu? Reiterativas. E ela ahora fai unha pregunta dirixida á señora Iglesias e eu pregunto ya á señora Iglesias, vostede vai retirar o que il propuxo? Dígame si ou non. Señor presidente, polo 76.3 en relación coa dignidade desta parlamentaria. No. Bueno, vai a retirar o que lle propuxo ele ou non, sabendo que non hai réplica nas alusións. Ben, evidentemente... Por favor, aceptemos o reglamento para todos. O primeiro de todo, disculpar por dirixirme na réplica da PNC ao señor Rodríguez, porque como non sabemos que deputado do Partido Popular vai intervir ou non con tema de delación, eso, bueno, en todo caso. O segundo, sabe ben... Vostede vai aceptar o que lle propuxo? Sabe ben... Vai aceptar. Isto xa se discutiu na comisión de investigación e pódese ver nos vídeos. Terminou, señor Iglesias, vale. Gracias, non hai réplica. Non ten réplica. Gracias, non ten réplica. O sinto, é o regulamento. O sinto. Gracias. Votamos. Procuren vostedes non aludir. É que isto é que, claro, complican vostedes mesmo os debates. Que queren que lle faga? Bueno, vamos a votar. Comenzamos votando a proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de doña Paloma Castro sobre determinadas accións que o Goberno galego debe levar adiante no ámbito das políticas de loita contra a violencia de xénero. Non se acepta a emenda, pero hai unha solicitud de votación por puntos, creo. Sí. Delle vos dos canos, señora Castro. En aras a acadar un consenso na loita contra a violencia vicaria, na protección dos nosos menores, que como a señora Arias onte no debate dixo que o punto número 2 parecíalle unha inxerencia judicial, pois eu propoño separar o punto número 2 e votar por unha banda número 2 e por outra banda o resto do texto. Señora Arias. No, bueno, pero eu pregunto a ela que como que lle parece. Ahora vostede... Joder, por favor.
xa sei que hai que facer o que ela dice, pero quero saber se está de acordo ou non. Nada máis. Pero me interesa a mí porque o debate foi así, non teño outra cousa. Claro que xa sei como hai que votar. Ela sí que ten toda a capacidade para separar os puntos que queira. Era unha simple curiosidade. Nada máis. Ou o presidente non ten dereito a ter algunha curiosidade de ver en cando que eu estou aquí escoitando todos os debates. Un pouco de... Vamos alá. Bueno, entonces quería usted separar o punto 2. Pois votamos en primeiro lugar o punto número 2. Sí. Sí, sí. O letrado que sabe, sí se poden separar. Bueno, vamos a ver, me di o letrado o siguiente, que é o que sabe. Efectivamente, un grupo pode pedir que se separe un punto e iso é unha decisión da presidencia. Señor letrado, estánlle corrigindo vostede. Me acaba de decir. Me o acaba de decir. Ahora ben, me dixo... No, o letrado será o que manexa os artículos. Vamos a ver, el me acaba de decir eso. No, bueno, pero Monse, non é cuestión agora de que tú tamén corrijas os letrados. Os letrados están aí por algo. No, eso é outra cousa. Eso é outra cousa. Pero vamos a empezar a entendernos. Eso é outra cuestión. O letrado, dito eso, me dixo, tradicionalmente sempre se aceptou esa separación. Entonces eu tampouco vou a romper tradicións. Non vou a romper tradicións. Se aquí tradicionalmente se fixo así. Pero a ver se empezamos a asumir que o regulamento ten as súas historias e que os señores letrados son os que saben desto. Con isto quero dicir, usted quería separar o punto número 2. O B2. Votamos en primeiro lugar o punto B2. Presente 72, afirmativamente 33, en contra 38, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitado este punto. Votamos ora o resto dos puntos. Votamos. Presente 72. A ver. Presente 72. Afirmativos 35. En contra, mal. 38. Entonces son 73. Sí. No, perdón. Votou, bueno, entonces cambia. En vez de ser retiro un o sí, e poño yo non, que é o que quería votar, quería votar sí. A ver. No, tú querías votar no. Entonces son presentes 72, votan afirmativamente 34 e en contra 38. Correcto. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista iniciativa
do señor López Font sobre as medidas que o Goberno galego debe pôr en marcha en materia de vivenda de protección pública. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que non foi aceptada. Votamos. No, perdón. Sí. Unha transacción? A mí non me fixeron chegar. Que non ten? E conocen todos os grupos esta transacción? Sí. Bueno, pues votamos a transacción. Presentes 72, afirmativamente 33, en contra 38, hai unha abstención e queda, polo tanto, rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Elena Candia, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central, así como a proposta de resolución que se presenta ante o Pleno do Parlamento respecto da situación da factoría de alúmina e aluminio da Mariña e do seu persoal. Parece ser que hai unha transacción. Sí, señora Méndez. Oito por separado. Señor Castro. Denlle voz ao escano do señor Castro. Ben igual, senón. Sí. No caso do BNG solicitamos a separación do 3 e do 4. Do 3 e do 4. Vale. Señora Candia. Denlle voz ao escano da señora Candia. Sí. Como eu creo que as transaccións levan implícito un traballo anterior, respeto e acepto a petición que fixo o Partido Socialista, votamos do 1 ao 7, quedando fora, como é un acordo moi extenso de 8 puntos, vou ler o punto que se votaría por separado, para o caso de que todas as accións anteriores sexan insuficientes, activar a intervención pública temporal e instrumental da Alcoa para garantir a continuidade da actividade e o mantemento de todos os postos de traballo en San Cibrao, incluído o das auxiliares. Instar dende a Xunta ao Goberno de Estado a este punto que se votaría por separado. O resto votamos conxuntamente. Era o acordado antes de someter isto a votación. Moitas gracias. Sumindo, acéptase votar por separado o punto número 8 e o 3 do 4 do BNG non. Entonces, votamos en primeiro lugar o punto número 8. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 64, non hai votos en contra, 8 abstencións, polo tanto queda aprobado este punto. E agora votamos o resto dos puntos da proposición non de lei. Votamos. Presentes 72, votan afirmativamente os 72, queda aprobado. Votamos agora a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co fin de materializar a transferencia competencial e o traspaso efectivo de funcións e medios en materia de servicios meteorolóxicos e estudios oceanográficos. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 72, afirmativamente 64,
hai 8 abstencións e, polo tanto, queda aprobada. Votamos agora a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa do señor Bará, sobre a demanda de apoio por parte do Goberno galego á proposición de lei orgánica de transferencia a Galicia dos servicios meteorolóxicos radicados en Galicia, rexistrada novamente nesta legislatura polo Grupo Parlamentario do BNG. Acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Como engádega. Dixo o señor Bará. Votamos. Non, eu entendí ao señor Bará que a incorporaba como engádega. Votamos. Presente 71, afirmativamente 34, en contra 37, polo tanto queda... Falta un voto. Entonces son 72, en contra 38, queda rexeitada. E, por último, votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, esta última levou no señor Iago Tabarés, sobre a proposta de resolución que se presenta respecto da capacidade da Comisión de Investigación sobre a contratación pública da Administración Autonómica de Galicia para o cumprimento dos seus obxectivos. Non se presentaron emendas, votamos. Presente 72, afirmativamente 34, en contra 38, queda rexeitada. Rematadas as votacións, reanudaremos ás 16 horas.